en fin, nunca está máis que a gratitude vaya por diante, e tamén as persoas que nos acompañades aquí na sala nesta sesión, que é unha sesión un pouco atípica, é dicir, unha sesión máis ben de traballo e de traballo interno sobre o documento de conclusións que estamos a preparar e que imos presentar aos medios de comunicación e á sociedade galega en principio o día 16 de outubro. Lembrovos que estaba prevista desde o principio como data a do 15, mais ese día hai un pleno do Parlamento, preferimos non colisionar, non competir pola atención mediática e tamén facer todo o posible para que os responsables políticos poidan ter, digamos, un acceso inmediato ao documento no momento da presentación, formular dúbidas, comentalo connosco co equipo en directo e demais. Por lo tanto, esta é unha sesión un pouco interna, mas agradecemos moito a presenza do público aquí, porque sodes de alguma maneira testemunha do público que estivo non presencialmente ao longo do proceso do foro, achegando vía cuestionarios, escoitando en streaming e achegando vía cuestionarios online, pois numerosas ideas. Temos recollidas máis de 500 achegas en remoto que están, na medida posible, foron tidas en conta para a elaboración do documento final. Entón, que imos facer agora? Imos vos presentar, e tamén, isto era moi importante para nos presentarnos as unhas as outras, as conclusións, a síntese final. Porque, claro, este foi un work in progress, pero evidentemente cada quen controla fundamentalmente o seu campo, non? E na medida en que este é un documento de conxunto do que todas nos corresponsabilizamos, pois tamén nos parecía importante que houbera esta posibilidade final de intercambio, non? De que unhas mesas coñezan, digamos, o miolo do que é a achega das outras mesas, non? Este era un pouco o objetivo fundamental. Logo, o documento é un documento que está en permanente revisión e que vai estar, estámoslo afinando hasta o último momento que poidamos. Logo, hai que maquetalo e esas cousas, pero, para que os fagades unha idea, aínda este luns tivemos unha reunión, o equipo de traballadores e traballadoras da casa, que estamos así máis implicadas, pois de axuste fino, de revisión de unhas cuestións de estilo, cuestións de redacción que a nos parece que están moi claras, pero que mellor lidas dende fora non estaban tan claras, e demais. Quer dicir que estamos nesa fase, polo tanto, é moi posible que o documento que as miñas compañeiras leron e ao que se refiran xa non é exactamente o documento que temos neste momento. Quería botar isto un pouco por diante porque, en fin, como vos decía, concebimos isto como un traballo hasta o último momento. Ben, sabedes que o foro se organizou en 6 mesas, que os temas das mesas realmente corresponden á estructura do que a análise que se fai deste tema na Carta Europea das Linguas Minoritarias. Eu aquí, que son moi fan da autocrítica, como saben as persoas que me coñecen, pois diría que igual esta non foi unha gran idea, vista ahora a posteriori. Quixemos, de alguna maneira, suscribir algún criterio que fose inapelable e que despertase consenso, digamos, na comunidade que traballa sobre estes temas, pero quizáis nos resultou unha estructura menos operativa do que esperábamos, por decilo así. Non sei se esta idea volverá a sair, somos conscientes e intentamos de alguna maneira compensar isto, non? Porque hai algunhas mesas que son centrais para nós, para o caso galego, para o momento de urxencia que nos ocupa, e outras semellan menos urxentes ou menos chave. En todo caso, o que sí nos valeu esta estructura foi para detectar cuestións transversais, cuestións que se repiten e, polo tanto, que son chave na resolución deste problema que temos en riba da mesa, da cuestión da lingua, da urxencia lingüística que abordamos,
E logo tamén, como vos decía, a estrutura nos levou a tentar evitar duplicidades e entón cuestións que saían en distintas mesas pois igual foron desprazadas e alguén pode dicir que na miña mesa ou no meu foro se falou moito disto e ao final non está recollido, pero está recollido noutra mesa. Por lo tanto, esta sesión de intercambio tamén debía ter un pouco como obxectivo isto, non? É dicir, que non quede fora nada do que nos parece importante, non? Ben, sabedes que este era un proceso participativo pero estructurado, non asambleario. Penso que acertamos bastante coa estructura, que nos permitiu evitar algo do que eu non era moi consciente, pero que efectivamente, digamos, a estatística e a socioloxía de grupos puxo en evidencia, que son os nesgos de elite, que se non se diseñan unhas estructuras de participación ponderadas, onde se teña moi en conta a diversidade e demais, os desequilibrios cara a unha elitización da opinión son bastante evidentes, é bastante doado caer niso. Logo tamén estamos satisfeitas porque a participación online, a participación da xente que non puido vir, achegounos olladas complementarias e nos permitiu tamén detectar certas barreiras operativas que ás veces as análises estatísticas non revelan. Ben, o obxectivo do foro xa me escoitastes en moitas ocasións, non? Quizáis poderíamos resumilo dicindo que era converter diagnósticos recorrentes en propostas operativas. Creo que este sería un obxectivo que, se o conseguíramos, sería un avance importante. A presidenta do Consello de Cultura Galega sempre di que non necesitamos máis diagnose, que as cifras son xa sumamente reveladoras e, polo tanto, o que necesitamos é converter esas diagnoses en propostas operativas. Propostas operativas, pero non só, permitídeme que vaya aquí a versión que teño do documento, propostas operativas, efectivamente, escollidas, seleccionadas polo seu potencial alto impacto, pero tamén nos interesaba moito que o proceso servise para detectar onde podíamos realizar asignación de responsabilidades e como establecer mecanismos de coordinación entre administracións, centros educativos, servizos públicos, sector privado, etcétera, etcétera, etcétera. Isto quizáis podría ser unha das conclusións xerais, non? Temos claro que sin esas responsabilidades asignadas e sin eses mecanismos de coordinación o proceso non vai poder avanzar e tamén que vai ser fundamental para o mínimo éxito do proceso no medio prazo establecer mecanismos de seguimento e control a posteriori. Isto non pode ser, como se di, flor de un día, non pode ser un conxunto de ocurrencias, de medidas estrela que se suscriben con máis ou menos entusiasmo, sino que ten que ser un proceso pautado, escalonado, supervisado e con, digamos, mecanismos de control do seu éxito plenamente formulados e asumidos por todas as partes. Ben, a estrutura do foro xa a coñecedes, non me vou deter en explicar algo no que todas participastes. Había unha primeira parte na que participaban persoas expertas, que un pouco onde xa empezamos a preocuparnos por evitar aqueles nesgos de elite aos que me referín antes, que era unha parte que intentamos que non fose exactamente unha parte só de diagnose ou fundamentalmente de diagnose, sino que máis ben fose xa unha quenda de voces que convidábamos porque nos parecía que podían albiscar
cales eran os principais desafíos os que se enfrenta neste momento a nosa lingua, a supervivencia da nosa lingua. E logo había unha parte, aquela famosa fila cero, aquel nome que a mí me gustou tanto, que eran o que podíamos chamar experiencias inspiradoras. Unha vez máis, o porqué da importancia destas experiencias inspiradoras non é só pola experiencia en sí mesma, polas experiencias en sí mesmas e o valor que poidan ter, senón porque nos parecía que todas elas eran experiencias potencialmente incorporables a un hipotético banco de experiencias futuras que poidan funcionar, efectivamente, como modelos a incorporar por outros axentes. E todo isto é o que nos permite formular, unha serie de propostas e medidas que serían de alguma maneira, conclusións do proceso. A parte da metodoloxía, non vou entrar nela, é unha metodoloxía contrastada, profesional, desenvolta polo Observatorio da Cultura Galega, que se explica no documento. Temos na páxina 16, as persoas que coñecedes o documento, o número o proceso en cifras, diríamos. Non sei a versión que tedes vos, a que teño eu, hoxe pola mañán me molestei en contrastar, os datos están xa como super anticuados no sentido de o número de persoas que entraron vía formulario, que formularon propostas por esta canle, as visualizacións vía streaming están en torno ás 1.500, que non está nada mal. Por lo tanto, temos tamén algúns datos deste tipo que creo que son, cando menos, chamativos. E creo que non vou dicir nada máis nesta primeira intervención miña, porque ora a idea é que as persoas que coordinaron cada unha das mesas tomen a palabra por un tempo. Eu tomarei notas, por suposto, as persoas do equipo técnico tamén. Como a sesión a estamos gravando, poderemos volver as veces que necesitemos sobre as vosas intervencións para, en fin, tomar algunha nota se é preciso. Cando elas acaben, faremos así un breve descansiño para ir ao baño, beber, estas cousas tal, e abrimos despois, se vos parece, unha quenda final de debate na que a mí me gustaría formularvos fundamentalmente a vos, pero tamén ás persoas que nos acompañedes hasta o final, algunha pregunta así global e xenérica orientada a como orientar, permitideme a redundancia, a comunicación do proceso. Pero isto sería, digamos, nunha segunda parte. Entón, se vos parece, vamos a seguir a orde dos foros, porque Alba Nogueira ten obrigas docentes, pero creo que nos vai dar tempo a respetar ese turno e, polo tanto, ten a palabra, en primeiro lugar, Nel Vidal, que foi responsable da Mesa de Educación e Socialización. Ben, boa tarde, graciñas, Loli. En primeiro lugar, non quero facer ningún comentario sobre o proceso da mesa, as participantes ou demais, porque creo que é moi interesante, pero que é o de menos agora mesmo, non? Entón, voume centrar en ver cales son os desafíos e as propostas que saíron deste proceso. Comparto totalmente o que comentaba Loli, que comenta a presidenta Rosario Álvarez, de que non é tempo de diagnose, que é tempo de acción. Eu iso sempre o teño claro, que hai que facer e facer, pero ainda así creo que a diagnose é fundamental. E neste caso creo que foi importantísima tamén para marcar os desafíos. En mecánica, para saber que é o que hai que facer o motor dun coche porque non funciona, hai que saber onde está o problema do motor. En medicina, pois exactamente igual. Para poder probar diversos tratamentos, hai que saber a diagnose da enfermidade, a que lle afecta esa enfermidade e tamén cal é a orixe desa enfermidade. Pode ser, pois non sei, vírica, xenética, etc. Se non se sabe iso, vai ser inútil probar tratamentos. Entón, cando a diagnose está clara, os tratamentos
poden ser experimentais, poden ser mellores, poden ser peores, pero están enfocados a corrixir esa situación. Francamente, creo que a gran vantaxe, o gran punto forte da Mesa de Educación e Socialización, chamado Mesa, pero non me refiro só ao momento no que estivemos aquí falando, senón ao proceso posterior tamén de análise, a todas as propostas que chegaron por escrito, a persoas que participaron na fila cero, que eu digo que participaron na fila cero, pero aínda que non estiveron aquí, porque mandaron un documento amplo de análise e demais. Francamente, creo que demos cunha diagnose, cuns desafíos perfectos. Non sei se perfectos, non, pero moi bons, o que permite que as medidas poidan estar mellor enfocadas, non? Entón, o documento céntrase en 9 desafíos, que son esa diagnose, e desas 9 desafíos saen 7 grupos de medidas e 19 propostas de medidas concretas. Quero comentar eses desafíos, esa diagnose, en primeiro lugar, porque non é nada unha diagnose nada complacente tampouco, nin nada doada. É complexa e a par que atinada, pero sería moi fácil dicir a culpa é do goberno, a culpa é sempre do goberno, e efectivamente ten moita responsabilidade sobre iso, pero hai outras, digamos, non me gusta falar de culpas, pero de responsabilidades compartidas, e creo que se atina ben en todo o proceso. Entón, esas 9 puntos do diagnose están nas eivas da competencia lingüística ao remate da escolarización obrigatoria. Isto son datos, por un lado, obxectivos. Eu participei en unha diagnose desde a Real Academia Galega cos datos que foron do ano 2019. Vai entrar agora por aí Tina, compañeira desa diagnose, sobre a competencia lingüística do alumnado ao rematar en cuarto da ESO, se non lembro mal, do 2020, 2019-2020, son datos obxectivos. A competencia que acada o alumnado a acabar cuarto da ESO non se está cumprindo o que marca o decreto, que é equivalente en galego e castelán. Vale, iso é un dato obxectivo. E onde máis se semella é naqueles contextos de maioría galegofalante, onde nos contextos de maioría galegofalante o uso do galego e do castelán, o coñecemento do galego e do castelán é equilibrado. Nos contextos castelán-falantes non é equilibrado, o galego está moi por abaixo. Son datos obxectivos porque hai esa análise feita, pero é algo que vemos todas e todos día a día, non faría falta tampouco ese estudo, pero está aí. Segundo dos puntos, insuficiencia de recursos e moi mellorable apoio institucional aos equipos de dinamización da lingua galega dos centros de ensino. Pouco hai que comentar, sen dedicación prácticamente, con moi pouca dedicación horaria, sen recursos económicos, os case nulos recursos económicos que hai coñecidos a final de curso, sen ningún tipo de coordinación a nivel comarcal nin a nivel galego, sen ningún tipo de propostas ou modelos de actuación, sen formación para o profesorado, sen nada de nada, pouco hai que comentar máis aí, non? Necesidade de formación e actualización pedagóxica do profesorado, nas materias que se teñen que impartir en galego, por exemplo, non hai formación específica para ese profesorado do uso da lingua nese ámbito concreto, pois da bioloxía, da materia que sexa, non? Falta de acollida do alumnado procedente de outras linguas. A resposta que lle estamos dando ao alumnado que ven de outras comunidades lingüísticas é o abandono total. Tens que estar 2 anos aquí sentado, non che podemos atender, non che imos poñer nota, non molestes moito. Non se lle está dando prácticamente ningunha outra resposta. Un alumnado que está medrando moito en porcentaxe e ao que incluso lle botaron culpa sobre o uso sobre a baixada de porcentaxe de galegofalantes, non?
Necesidade dunha adecuación do marco normativo, queda no punto número 5, pero da igual, porque non están ordenados, digamos, por importancia, ni moito menos, pero é evidente que o marco normativo está sendo prexudicial para a lingua galega. Se o marco normativo está sendo prexudicial para a lingua galega, o marco normativo, está despois nas propostas, hai no que mudar. Escaso prestixio social da lingua por presión grupal, nos grupos de adolescentes, nos grupos das cidades, digamos, a presión grupal é o que está afectando os cambios lingüísticos. Creo que é unha diagnose fácil de facer, é moi difícil de resolver, pero para que tamén hai propostas. Reequilibrio do modelo plurilingüe e uso vehicular do galego, o modelo plurilingüe dos centros de ensino está feito non para o galego, sino sobre o galego. Incorporamos linguas estranxeiras retirando a lingua propia, e iso está prexudicando o galego. O modelo plurilingüe tense que adecuar a pivotar, digamos, sobre a lingua propia, a adquisición doutras linguas, vehiculizando a lingua propia, evidente, coordinación interuniversitaria e unha política universitaria común, non? Eses son os desafíos marcados. Entón, eses desafíos, que creo que son moi claros, son os que permiten esas 19 medidas propostas. Simplemente as vou prácticamente citar, por se despois nos compre parar en algunha ou demais. Son as seguintes: crear modelos lingüísticos de centro. O título é moi xenérico, pero cada centro necesita unha política lingüística, por dicilo así. Entón, a proposta está en, polo menos, deixar facer a quen queira facer. Digamos, non prohibir o uso da lingua, non prohibir programas de fomento do galego, non prohibir materias en galego, etc. Como mínimo, deixar facer nos centros nos que se queira facer. Redefinir o que comentaba antes, o enfoque dos centros plurilingües, situando o centro de interese no galego. Reforzar a autonomía para desenvolver iniciativas adaptadas ao contexto sociolingüístico. Non pode ser a mesma política lingüística a que se fai no ensino en Vigo que a que se fai no ensino na Baña, por exemplo. Non ten sentido que as medidas sexan as mesmas cando o contexto é totalmente diferente. Entón, hai propostas concretas para eses casos. Reforzar o uso do galego nos centros de ensino, para o que son necesarios os cambios normativos, non? Aquí pódese presentar de diferentes maneiras as propostas, pero hai propostas intermedias aquí incluídas, partindo de que é necesario un cambio normativo, pero incluso hai cousas que sin cambio normativo que se poden ir facendo mentres tanto, como podría ser o cambio de materias, o cambio de materias que se poden impartir en galego. Non supoñería prácticamente ningún cambio nas porcentaxes de uso do galego no ensino, digamos, pero que sí que permitiría que houvese materiais en galego en todas as materias. O que está un dos problemas que provoca o novo decreto é que se apartasen totalmente materiais en galego de tecnoloxía, que deixasen de existir, de crearse en matemáticas e demais, e que incluso que se borrasen os que había digitalmente, que se desaparecesen os outros. Non, iso polo menos permitiría que houvese materiais en galego en todas as materias. Implementar un proxecto piloto de enriquecemento lingüístico con carácter voluntario, que puidese haber liñas tanto experimentais como a partir dunha avaliación estabilizadas en galego voluntarias, partindo da base de que quen queira, digamos, escolarizar os seus fillos en galego, que teña esa oportunidade a través dun acordo de familias, centros e profesorado, algo que xa estaba, que xa se fixo, xa foi operativo, xa
foi avaliado moi positivamente, que deixou de poder aplicarse co novo decreto, non? Pero ofrecer esas liñas educativas en galego como unha opción estable, que ademais que está demostrado que cun rendemento académico moi positivo, que mellora o rendemento académico non só os usos lingüísticos. Implantar un plan lingüístico específico para centros integrados de FP, planificar a acollida lingüística do alumnado chegado de outras comunidades, e aquí a proposta céntrase tamén en que poida haber unha materia de adquisición de lingua galega paralela á materia de lingua galega, polo tanto, que as persoas que cheguen de fora sean agrupadas por nivel lingüístico, polo seu coñecemento lingüístico e non por idade, durante 2 ou 3 anos, durante o tempo que necesiten para esa integración lingüística, facilitar ao profesorado materiais didácticos actualizados en galego para todas as materias, impulso dos equipos de normalización lingüística con horas, recursos, formación, coordinación, etc. Plan integral de formación continuado do profesorado para dotar de competencias lingüísticas en galego para as materias específicas, reforzar o apoio a proxectos internacionais que favorezan o uso do galego nos países coa lusofonía a través dos centros de ensino. Impulsar, non me acordei de comentar antes, non estamos falando só de ensino, sino de socialización desde a infancia tamén. Entón, teñen un papel fundamental as familias, os centros de lecer e demais, a parte do propio ensino, non? Pero creemos que fai falta unha gran campaña positiva de apoio á crianza en galego, en termos positivos, pero de trasladar argumentos, trasladarlle ás familias argumentos para esa socialización e crianza en galego. Non só para que as familias, transmitan o galego, que tamén, senón para crear contornos favorables á escolarización en galego, ao uso do galego nos centros de ocio, de lecer, etc., acompañada de creación e visibilización de recursos para esa crianza en galego. Cousas máis concretas, como recuperar e actualizar o programa preescolar na casa para o apoio á crianza en galego, impulsar unha rede de socialización LCN en galego fora da aula, reforzar a programación infantil en galego a través dos medios de comunicación públicos e das súas diferentes canles e plataformas, impulsar a docencia universitaria en galego mediante incorporación de perfis lingüísticos e estrategias de apoio ao profesorado, establecer un plan de acollida lingüística para o alumnado universitario procedentes de outras comunidades e elaborar un plan lingüístico conxunto para o sistema universitario galego. En definitiva, cada unha destas 19 medidas está, creo que ben explicada, ben concretizada no propio documento. Se se quere despois podese falar sobre algunha en concreto ou algunha cousa que se bote en falta ou que for. Teremos oportunidade, non sei se teño que dar o botón, sí, de voltar sobre o asunto na segunda parte. A segunda sesión, que tamén resultou moi clarificadora, polo menos para min, que tiña un pouco de medo, confeso, xa sabe Alba, a esa sesión, porque temía que fose moi técnica e que nos quedásemos así como un pouco as persoas alleas fora de xogo, e ao contrario, foi, xa digo, unha revelación e a Administración, Xustiza e Servizos Públicos que coordinou a profesora Alba Nogueira. Ben, boa tarde. No noso caso, a reflexión da que partíamos, as persoas que participamos como ponentes e despois as persoas que colaboramos connosco desde a fila cero, son ámbitos bastante diferenciados. Estamos falando das administracións públicas, tanto da Xunta de Galicia como das administracións locais, pero tamén da administración periférica do Estado en Galicia, é dicir, as oficinas que ten a administración do Estado en Galicia. O diagnóstico podía ser, nese caso, homoxéneo no caso dos entes locais e da Xunta de Galicia, no sentido de que o proceso de normalización escrita
é un proceso bastante acabado. Incluso cando veñen outras persoas de outros ámbitos con lingua propia, tenden a sorprenderse do naturalizado que está o uso escrito e bastante generalizado. En cambio, non é tanto así, aínda que houve avances, por exemplo, no caso da Axencia Tributaria nos últimos anos, non é tanto así na Administración Xeral do Estado e non é en absoluto así nos usos orais. Entón, aqueles usos que máis capacidade teñen de transmitir de cara á cidadanía a existencia dun ecosistema, dunha paisaxe lingüística que se expresa habitualmente en galego, están abandonados, están non planificados e iso forma parte dunhas pautas que son comuns a toda a acción lingüística das administracións públicas. En xeral, é unha acción pouco planificada e calquera política pública precisa establecer unha diagnose, fixar os obxectivos, verificar cada pouco tempo se se cumplen e poñer os medios para facela, e iso non é o que sucede nin na política lingüística da Xunta de Galicia, nin na política lingüística da maior parte dos concellos, nin na política lingüística das universidades. Conformámonos con que esa expresión escrita sexa habitual, pero non hai plans para ver como melloramos a atención oral ao público, non hai plans para ver como melloramos a capacitación lingüística dos empregados públicos que apenas, digamos, o que fan é acreditar que teñen un CELGA 4 no acceso, pero non ni siquiera que son especialistas na linguaxe técnica da súa especialidade, e iso, ao final, provoca que teñamos unha especie de inercia e unha especie de apatía no conxunto das administracións públicas no avance da normalización. E, pese a que parece como que temos asumido que no sector público é onde a presenza do galego está máis garantida, eu creo que ten esa dicotomía entre os usos máis formalizados e os usos orais, donde claramente hai unha distancia moi importante. E iso tamén ten algo que ver con unha cuestión e é unha filosofía de fondo de que o impulso das cuestións lingüísticas no ámbito público é algo, digamos, un dereito individual e non é unha empresa colectiva. A idea o discurso normativo sobre a lingua é un discurso de que hai que garantir os dereitos individuais, de que cada quen fale como quera, pero non ten que haber unha acción colectiva para garantir a pervivencia da lingua e a súa presenza social. Entón, esa pata non está presente. Iso que ocasiona que tan pronto te vas alonxando do núcleo duro do que son as oficinas administrativas típicas e vas expandindo, por exemplo, cara ao ámbito dos servizos públicos, a sanidade, os servizos sociais, a tensión vai indo decrecente, entre outras cousas, porque aí faise sobre todo un traballo oral. Hai soporte procedimental, pero é un traballo moito máis de atención ao público, o que fan os servizos sociais municipais, o que fan os centros de día, o que fan as residencias de maiores, o que fan as escolas infantís, o que fan as actividades de tempo libre das escolas, a atención nos hospitais. Non é fundamentalmente que alguén se presente unha instancia, unha solicitude e a contestas, senón van á oficina, preguntan, o médico atende, a fisioterapeuta fai unha rehabilitación e non hai aí en absoluto ningún traballo de planificación de como modificar as pautas, incluso en ámbitos onde a atención é fundamentalmente unha poboación galego-falante. E se ve moito cando vamos polos corredores de calquera hospital público. E iso é algo que está ausente. E xa nun polo xa máis excéntrico, ou nun círculo máis excéntrico, sería o ámbito da xustiza, onde o feito de dependeren da Administración Xeral do Estado unha boa parte, ainda que a Xunta ten que poñer os medios materiais, pero ao ser un corpo estatal, os xuíces e fiscais con mobilidade, e unha falta de modificación da normativa que lles afecta en canto a acreditación lingüística,
o que ocorre é que hai unha absoluta deixación e o número de sentenzas que se editan en galego son ínfimas e os servizos que hai e os medios instrumentais que hai, o famoso programa que parece que ahora hai un acordo para que funcione, poñenme aí cara no público de escepticismo total, funcione sin un esforzo extra daquelas magistradas e magistrados, xuíces e xuízas, letradas da Administración e Xustiza que queren facer as súas sentenzas, as súas providencias en galego. Entón, esa relaxación cada vez maior, segundo nos vamos aloxando do núcleo duro do que é a oficina administrativa tradicional, é donde deberíamos ter, para empezar, e esas son un pouco as conclusións, planificación, deseño de medidas, avaliación e posta de medios, evidentemente, de financiamento para esas políticas. O certo é que tamén o financiamento das políticas de normalización foi en declive desde hai 20 anos e apenas, ademais, se se mira a actividade concreta da Secretaría Xeral, pois é unha actividade fundamentalmente cultural e non lingüística, é unha actividade de premios, concursos literarios, etc., pero non é unha actividade propiamente de normalización lingüística. E a outra grande, digamos, bloque de conclusións ten que ver co papel que poden xogar os poderes públicos, as administracións públicas no tecido social, cambiando comportamentos no tecido social. E aí o potencial que ten as políticas de subvención e de contratación pública no cambio de, digamos, de presenza do galego nas actividades económicas, sociais, deportivas, culturais. Na medida en que moitas actividades, e ademais, vamos agora, como cada vez temos uns poderes públicos que casi dedican unha boa parte do orzamento público a distribuílo en forma de bonos, múltiples cousas entre a cidadanía en vez de facer políticas directas de prestación de servizos, pois hai moitísimas actividades que se fan co modelo subvencional. Deseñase unha subvención para asociacións deportivas, para asociacións de nais e pais, para todo tipo de entidades, e isto fano todas as administracións, as locais, as dúas, concellos e deputacións, faino a Xunta. Entón, o potencial que tería o condicionado lingüístico en materia de subvencións, que as actividades se realicen en galego, que a cartelería se faga en galego, é moi importante. E iso é un elemento co que non se está xogando, con que hai habilitación normativa para facelo e que non se está facendo. E outro tanto do mesmo pasa cos contratos que realiza a Administración Pública. Hai moitos servizos á cidadanía, sobre todo no ámbito local, que se prestan por operadores privados contratados desde o ámbito público. Os servizos de abastecemento de auga, os servizos de recollida do lixo, moitos servizos de atención á infancia en colexios en materia de tempo libre, de atención de comedores. Entón, neses ámbitos hai unha absoluta deixadez con respecto ao deseño das cláusulas lingüísticas nos contratos que permitirían unha incidencia en moitos sectores sociais, facer que as actividades deportivas de nenos e mozos, pois os adestradores se expresen en galego, que o altofalante dos partidos se exprese en galego, que os monitores dos campamentos de verán se expresen en galego. Entón, ese potencial que podería ter, pensemos que, isto chamamos de contratación pública estratégica, os xuristas. A Unión Europea cifra aproximadamente nun 20% do PIB os cartos que moven as administracións públicas en contratación pública. Entón, pensade o potencial que ten no mundo da empresa en calquera suministradores de bens ás administracións, suministradores de servizos, de consultoría, prestadores de servizos públicos, o uso desas cláusulas para intentar que no tecido económico, social e cultural houbera unha
maior penetración das políticas lingüísticas. Entón, en conxunto, un pouco estes son os tres ámbitos ou os tres bloques nos que traballamos nos, Administración, Servizos Públicos e Xustiza, e o que percibíamos era falta de planificación, falta de medios instrumentais, escaso apoio dos servizos de normalización lingüística, evidentemente, que ten que ver con eses medios instrumentais, e escaso uso do potencial transformador que teñen as administracións públicas de cara á cidadanía e á sociedade civil. Moi ben. Moitas xa. Grazas. Decía que ese dato do 20% un deses titulares que aos medios lle gusta tanto, pero que é impactante desde o meu punto de vista, non? É moi revelador. E logo puxeches un tema en riba da mesa que eu tiña reservado para o final, porque son consciente que é unha das nais do año, non? Que é a cuestión do financiamento, e que eu quería vencellar a un análise que se desprende de todo este proceso, que aquí agroman en paralelo a todas estas medidas a necesidade de conseguirmos o que denominamos, nos así un pouco xenéricamente, condicións habilitantes. Non? É dicir, todas esas medidas, todas estas accións en positivo que queremos adoptar e demais non se van poder levar a cabo se non hai unha serie de condicións previas. Unha delas a planificación, efectivamente, outra ten que ver coa asignación, o reparto de responsabilidades, o que me refería antes, e outra delas é, obviamente, a financiación, non? Porque é certo que hai moitas cousas que xa se poden facer, nel o suliñou a propia Alba Nogueira, acaba de dicir textualmente, estas cousas sempre se apunto, porque como son un pouco técnicas, hai habilitación normativa para avanzar xa no tema da contratación, pero é certo que se queremos ir máis alá e seguir avanzando, é necesario un maior financiamento en tanto en canto unha condición habilitante. Digo isto así un pouco nos aquí que estamos en petit comité, porque tamén é unha sorte de eufemismo, non? Que parece que si non sempre estamos chorando e pedindo e que todo é cuestión de cartos. Non é só cuestión de cartos, pero sí que é certo que existen estas condicións habilitantes. Así que, Alba, moitísimas grazas, especialmente porque sei que para ti ahora é un día complicado por cuestións profesionais, cando necesites. Discúlpame, porque xa menos cuarto marcho que teño que estar en económicas a 6 en punto. Xa seguimos cunha mesa que ten que ver con cuestións que saíron en tanto en canto, nos seguimos vencelladas aos servizos públicos, que é Sanidade, Ciencia e Servizos Sociais, que coordenou Yolanda Casal. Ben, boa tarde. Vou ir ao grao porque varias cousas xa foron avanzadas por Nel e por Alba, porque a sanidade e a ciencia neste país é en boa medida servizo público, está financiado ou pertence a organismos autonómicos estatais. Os servizos sociais serían, dentro deste bloque que me tocou un pouco artellar a mesa, algo distinto, pero tamén leza moito co tema da educación. De feito, unha das propostas que se puxo sobre a mesa foi esa necesidade de facer un programa de acollemento ao alumnado que ven de fora, que se lle acusou de ser o causante da caída do galego entre a xente nova, e que precisa ese programa de acollemento lingüístico, que pode ser un programa de acollemento global, non? Pode ser unha estrategia, parte dun acollemento global que está desatendido en moitos aspectos e tamén no lingüístico. Pero vou empezar pola sanidade, porque, quizáis é o bloque que máis nos atinxe a todo o mundo, porque todos pasamos pola sanidade e pasaremos, e é, ademais, unha realidade profesional moi concreta, que se escapa un pouco nesa boneca rusa que ti debuxabas, nin sequera a parte escrita está resolta na sanidade. Para a miña sorpresa, na revisión do informe que nos pasaron, pasado o tempo, eu quedeme coa dúbida dun dato que se puxo, que se comentou na reunión, puxeno en dúbida, da nosa fonte, Gacela, o sistema informático que emprega o persoal de enfermaría, 20 anos despois, aproximadamente, do seu implantamento, nin sequera ten versión en galego. Pero que existen tamén outros moitos que, en teoría, están en galego, están feitos con malas traducións, e non hai unha estrategia tampouco de configurar os ordenadores para que, cando alguén abra
a súa conta cada día, un médico ou unha médica co seu programa, pois que por defecto estea en galego, non? Porque igual resulta que para configurar en galego tes que andar perdendo un tempo importante, non? Eso é algo recorrente que está en distintas partes, non? Do informe por distintas mesas. Por non falar logo xa da cuestión dos softwares, non? De outro tipo de programas, inteligencias artificiais e recursos de traducción, non? Que temos aí unha oportunidade importante co desenvolvemento das tecnoloxías da inteligencia artificial, pero tamén hai que apostar, non? Dende Galicia somos unha lingua pequena e ten que haber unha aposta decidida aí si por parte da Administración para termos canto antes esas ferramentas e non quedarnos atrás. E con respecto pois á sanidade, dentro desa xerarquía que eu creo que todos coñecemos, non? Pois tamén se produce ese uso do galego máis informal nos corredores, entre traballadores, traballadoras, pero úsase menos entre a clase médica, que de alguma maneira é a gran figura de autoridade para o resto dos compañeros e compañeras e tamén para os que somos pacientes. Puxose sobre unha mesa unha idea que me parece moi interesante, que é a creación dunha figura de acompañamento ás persoas que se incorporan ao sistema sanitario como traballadoras e traballadores, pensando en que cada vez temos máis doutoras, máis doutores que son estranxeiros, pero ese acollamento que sería tanto para a formación lingüística tamén se podería estender a xente galega que viviu socializada completamente en castelán e que pasou por unhas facultades nas que o galego está completamente ausente, prácticamente. E ese acompañamento tamén sería sociolingüístico, non? Un pouco esa inmersión da que falabades tamén, non? De crear unha conciencia, de que non sexa simplemente unha cuestión de que se entenda como de garantir o dereito individual dun paciente que cho reclama, sino como unha empresa colectiva, non? E que enlaza ademais coa idea de servizo público que debería ter pois un funcionario, unha funcionaria, un traballador público de coidar polo que é patrimonio común. Outra idea recorrente é a de unha formación que xa se comentou antes, que estean pensadas máis especificamente para as necesidades de vocabularios técnicos concretos de cada especialidade, non? Que sexan tamén en horarios e en formatos flexibles, tendo en conta, ademais, que no sistema sanitario hai moita xente que está cargado de gardas e que non traballa de 8 a 3 simplemente. Flexibilidade nese sentido, incentivos para facer esas formacións e quizáis pois unha discriminación positiva para maior ou, descoñezo en que momento, agora creo que puntúan, por exemplo, para a enfermería algos cursos de galego, pero, logo, en enfermaría, justamente onde logo Gacela está en castelán. Ese tipo de medidas que enlaza tamén coa necesidade de que haxa repositorios accesibles e cómodos de vocabularios técnicos que poida haber, de terminoloxía, que hai traballos ben feitos, pero que están en libros en PDF, ciscados por un lado por outro, ou non, onde vai ir buscar o profesional, non? E aí compriría tamén facer un traballo de revisión e de ampliación deses glosarios. O tema do Gacela xa comentei, servizos de traducción tamén xa se apuntaron, e, en definitiva, todo isto podería, e outras moitas medidas que se puxeron en riba da mesa, podería ter un teito común que sería a creación dun servicio de normalización lingüística específico pro Sergas, non? Que planifique, que faga moita socioloxía, non? Co persoal sanitario, e que vaya tamén a cuestións tas básicas das que se falaron antes, que eu creo que todas as persoas que somos usuarias da sanidade pública vimos mudar nos últimos anos. Alguén vai a urxencias e pode pasar ali 10 horas vendo pasar un monitor facendo publicidade e divulgación sobre hábitos saudables só en castelán, non? Eso non ten xustificación posible, non? Realmente, pois, é un retroceso, non? Que vivimos nos últimos anos. E con respecto tamén a unha cuestión que falaba Alba, propúxose que se cree unha cláusula lingüística nos pregos de contratación para as empresas sanitarias que establecen concertos co Sergas. Enlazando coa ciencia e coa mesa de Enel, expresouse a preocupación pola
pola ausencia, ás veces, tremendamente acusada, especialmente nas carreiras sanitarias, do galego. Non? Estamos moi preocupados co decreto de 2010 que limita o uso do galego na secundaria, pero logo a realidade é que cando se chega ás universidades que teñen un discurso público moi dende as reitorías a favor do galego, a realidade ainda é en xeral máis desalentadora nas universidades. Ana Iglesias recordou algún proxecto que sería interesante retomar, que, se non recordo mal, non puido continuar por falta do financiamento prometido, pero tamén esa necesidade de crear conciencia, de ver cal pode ser a mellor maneira, porque, por exemplo, a compañeira que viña da Facultade de Fisioterapia, dun ámbito aínda máis castelanizado ás veces que o que pode haber no campus de Santiago, expresaba como había compañeros e compañeras que vían mal as medidas de discriminación positiva. Por lo tanto, é moi necesaria unhas accións de concienciación lingüística no ámbito universitario. Pode haber grupos, pode haber facultades que son pequenos oasis, pero a realidade global é peor que nos centros de ensino de secundaria, ou eso parece. Con respecto á divulgación científica, continuando co campo da ciencia, recoñeceuse que quizáis xa o campo que máis normalizado estea a nivel lingüístico, pero tamén se apuntaron a conveniencia de apoiar a creación ou a consolidación dunha rede de divulgadores e divulgadoras en lingua galega, non? E tamén atender a parte de máis estritamente comunicación en organismos como o CSIC, que ten centros en Galicia, e que a día de hoxe as súas notas de prensa, aínda que son de consumo maioritariamente autonómico, pois están en castelán. Eso colide co discurso público do Goberno de España con respecto á igualdade das linguas cooficiais nos seus territorios, pero tamén hai que ter en conta que o propio CSIC recibe un financiamento estrutural da Xunta de Galicia e, ademais, hai un centro mixto que é o Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento, que ten o seu propio nome en castelán. Aí sería interesante explorar un acordo de cara a galeguizar nesa parte o CSIC, que por outra parte na divulgativa sí que está bastante galeguizado. Ben. O tema dos softwares xa tamén o falamos, de feito creo que na estrutura final non está metida no capítulo 3 desta mesa, sino por outros lados polo que ti comentabas, que se lle buscou así o caixe máis idóneo. Creo que con isto quedaría a comentar especificamente quizáis unha idea interesante que non sei que encaixe tería dentro da legislación universitaria, que o galego poida ser un mérito para o profesorado do sistema universitario galego. O persoal de administracións e servicios ten que ter unha formación en galego, garantir unha competencia, pero non pasa iso, nin se valora, nin se reclama para o profesorado universitario. Na USC sí, vale. Na USC é un requisito. É un requisito. Nos procesos de selección, pero non ten que acreditarse na entrada, senón que teñen 2 anos para superar, creo que son 2 anos, para superar o CELGA. 3. Tiene un CELGA 3 que, por exemplo, en calquera outra, na secundaria piden un 4 e en calquera outra oposición de semellante categoría pedirían un CELGA 4. E non aceptaríamos un nivel de CELGA 3 en O que sucede na universidade é que os profesorado novo, como Marta, normalmente ten convalidado eso por ter cursado, pero, por exemplo, ti non, pero é bastante frecuente. E que sucedeu? Que nas últimas vagas de concursos, sobre todo no nivel de cátedras, foi masiva, porque houve xente que tuvo que esperar moitos anos polas vacas flacas e tal, foi masiva a obriga de cursar os cursos. Eu creo que teño bastantes compañeras e compañeros que foron aos cursos de galego a posteriori. Sí. Deronlles estes 3 anos. Sí, deronlle un tempo, pero sí que tuveron que facelo. En calquera caso, o fundamental é conseguir que logo se traduza nunhas aulas en galego. En accións a continuación. E logo, outra medida que tamén
algo máis que simbólica, pero que atinxe o máis burocrático. Realmente eu creo que o relevante, o máis relevante é que se predique co exemplo dando as clases en galego, non? Sería que se puedan presentar os proxectos, volvendo ao tellado da Administración Central, os proxectos as solicitudes de financiamento de proxectos e as acreditacións en galego que se poden facer en castelán e en inglés, non? Correcto. Pero en galego non, en ninguna outra lingua cooficial. Seguro que me quedan cousas polo tinteiro, pero creo que o fundamental está apuntado. Ainda que sexan de galegos proxectos. Xa. O cal é surrealista totalmente. Remato con servizos sociais, vale. O de servizos sociais xa comentamos os programas de acollida transcultural dentro dos centros de ensino para os rapaces e rapazas que chegan de outros países. Isto eu creo que sería fundamental e entraría dentro dunha política de reforzo de persoal de diversos perfis nos centros educativos, ademais estar aparcados os rapaces, como te dicías, bueno, é desolador, non? A un nivel moito máis aló do lingüístico, non? Pero tamén pro lingüístico. Que tamén haxa programas de acollida e espazos que poden ser pola vía do voluntariado en centros sociais, con galegos nativos, para crear tamén, para axudar a crear rede e integración a xente que chega a Galicia para vivir, e que complemente esa oferta de cursos CELGA, que están ben, pero que non nos podemos quedar niso, non? E despois tamén, dende a perspectiva da atención aos usuarios con enfermidade mental, expuxos así cunha experiencia moi interesante, que me pareceu moi interesante, que se pode aplicar a distintos contextos, que é aplicar a lectura, non? Ese factor máis terapéutico da lectura, como un espazo para, a través da literatura galega, pois gañar lectores, lectoras en galego e, oxalá, tamén, sobre todo, xente que dea o paso de, polo menos, o bilingüismo e, idealmente, pois, a monolingüismo en maior medida en galego. Este sería, por exemplo, un bo exemplo de medida que xorde daquelas experiencias que lle chamamos experiencias inspiradoras, non? E que, alén da medida concreta en sí que nos contaron, pois efectivamente se pode converter nunha proposta estrutural. Pois ben, continuamos entón, eu agradezovos moito que vayades respetando os tempos para que poidamos así logo ter ese descanso e logo abrir unha quenda de debate aberto. Pasamos á cuarta mesa, Comunicación, Cultura e Acción Exterior, coordinada pola xornalista Marta Veiga. Moi boa tarde. Como vedes, son 3 ámbitos, comunicación, cultura e acción exterior, que se nos fixeron amplísimos. Eu creo que foi un destes puntos que nos demos de conta de que estábamos completamente desbordadas, non a hora de abordar situacións tan diversas, tan complexas e ás veces tan pouco concomitantes entre sí, que nos desbordou un pouco. E eu penso que, con todo, o que é a parte do documento reflectiu con moita pericia as cousas que foran saindo, os desafíos, non? Neste caso, como Manel, penso que é interesante tamén coñecer os desafíos para ver as medidas. Falaba, por exemplo, Yolanda agora que o software que ela non atopou no documento na súa parte, porque o ecosistema digital nos corresponde o espazo de comunicación. Neste ámbito tamén é interesante, creo que precisar que, por exemplo, que fomos un pouco máis os ámbitos da cultura menos institucionais orgánicos, que foi tamén unha vontade que expresou tamén a coordinadora do foro, de ir un pouco ao que denominaríamos a cultura underground, máis aló dos sistemas de premios, do sistema editorial e demais, que o mellor teñen unhas canles máis habituais para facerse presentes. Entón, atendemos moito o ecosistema digital, a cibercultura en galego. En este caso, un dos desafíos fundamentais é este dobre proceso de invisibilización que sufren as linguas minoritarias e minorizadas no contexto da comunicación global, onde o inglés funciona como lingua franca
No caso concreto do galego, aprézase desde 2008, estamos falando de moito tempo, unha actualización dos algoritmos de Google que retrasa as posicións das páxinas inicialmente en galego. Isto supón moitas cousas. Supón, por exemplo, que nos medios de comunicación de masas que ahora mismo están loitando polo número de visitas e de likes polas súas tarifas publicitarias para acceder a esas axudas das administracións en canto ao volume de lectores, privilexian o castelán polo asunto de que se escribes en galego, se esta entrevista con non sei que vai en galego, vai ter menos lectores. Isto independentemente de que as persoas que nos dedicamos un pouco á comunicación sabemos que ese fluxo de lectores para os anunciantes, se non é local, nada lle importa ao anunciante local doar recatelo, por exemplo. Traigo hoxe un progreso de Lugo de hoxe, non solamente por facer o lucensismo, que sempre hai que facelo un pouco, nunca abondo, sobre todo a Semana de San Froilán en Santiago, que é un pouco o centro do mal, pero, neste caso, por exemplo, vemos unha información en portada cunha persoa que coñecemos como galego falante, que é Ángel Carracedo, investigador, con todas as declaracións en galego, todas as declaracións en castelán, toda a información en castelán. Vemos seguidamente, abrindo local, cando hai unha norma non escrita no progreso que as páxinas 1 e 2 de Lugo nunca van en galego, que é unha entrevista á presidenta da Audiencia que sí que está en galego. Digo, neste caso, é a importancia da primeira pregunta, no tema da comunicación. Cando ti, como xornalista, faz esa primeira pregunta, condicionas a lingua de toda a peza informativa. Por iso, unha das medidas que se propoñen é un código de boas prácticas de comunicación para entrevistas, roldas de prensa e demais, que teñen que ver co respecto da lingua das persoas entrevistadas e tamén un pouco con esta idea de non invisibilizar unha realidade, porque ao final a opinión publicada confúndese coa opinión pública e semella moitas veces que non se fala galego. Nos medios de comunicación estatais, privados ou públicos, a xente galega aparece dando declaracións en castelán. Entón, pensan, esta xente non fala galego, fala castellano con acento. Digo que moitas veces construímos certo tipo de realidades. E isto non, a máis aló do chascarrillo, realmente é algo que sucede e que está condicionado moitas veces por esta tamén tiranía e ditadura dos likes, das lecturas e demais, que favorecen que se construan os relatos xornalísticos en castelán. No caso dos desafíos, trázanse 11 desafíos máis 3 que aparecen tamén na participación cidadá, que no caso deste ámbito de cultura e de comunicación, cultura e acción exterior foi unha participación enorme, a verdade, moi importante, que temos que agradecer moitísimo, ademais, porque, isto tamén ten que ver co interese que suscita e coa implicación. Entón, atopamos que non existe realmente ninguna gobernanza, ninguna coordinación. No caso dos ámbitos culturais participan diferentes administracións, tanto autonómica, estatal, aínda que menos, concellos, diputacións. Eu no autobús no que viña de Lugo viñen escuitando o podcast de Raíñas de Galicia de Gueciencia, por exemplo, que está financiado con un premio da Diputación da Coruña. Digo, pero que realmente, ao final, acabamos coñecendo un montón de propostas que non chegan a saír de certos ámbitos ultralocais ou incluso de nicho por esta falta de canles e de visibilización, e dan esta impresión de que non hai oferta en galego, porque esta oferta non se pon en circulación e iso desincentiva despois que se promocionen ou financien outras propostas en galego. É un círculo vicioso, un pouco a espiral do silencio, que se denomina isto en ciencia política e en comunicación, que cando partes dunha posición invisibilizada e minorizada tendes ti tamén
a non dar máis importancia e a asumir que o teu discurso sempre vai ser de nicho ou superlocalizado. Entón, aquí atopamos tamén outra eiva enorme que é a precarización da industria cultural en galego. A imposibilidade de vivir disto profesionalmente. Cando non hai profesionalización, pois ao final acaban sendo voluntarismos sempre, esta dependencia de certo tipo de axudas ou de residencias artísticas que aparte están un pouco deslavazadas, que nunca sabes moi ben onde atopar, unha implicación escasísima do capital privado, porque non entenden que teña un retorno cando vimos nas experiencias, por exemplo, que se comentaron aquí, o caso dos responsables de comunicación do Celta e a campaña prolingua que teñen feito nos últimos anos, como realmente a eles sí que lles rendeu económicamente este compromiso lingüístico. E reputacionalmente xa non queremos falar, non? Despois temos tamén este escaso apoio ao asociacionismo, tanto dentro como fora do telón de grelos, o xa comentado o problema do ecosistema digital desfavorable, por varias cousas, non? Tamén polo feito de que nunca chegamos a participar da cultura pop global en galego. É moi complicado facerse este oco e mesmo estas experiencias das que naceu unha cibercultura propia. Estou pensando na época do blogomillo, os blogs linkados en Blogaliza, ou toda esta nova xeración de influencers fundamentalmente en TikTok ou Instagram, que compoñen un certo star system, tampouco teñen unhas canles de difusión para chegar a cadar unha influencia real neses públicos infantís ou máis mozos que poden sentir que falar en galego reina e que podes facer cousas que están no mundo moi actuais tamén en galego, que non necesitas ver algo en inglés, o sea, que podes consumir K-pop en galego, por exemplo. Que ese sería un ideal realmente, non? É algo que parece que son mundos irreconciliables neste caso. Despois temos unha escasa visibilización do noso propio patrimonio audiovisual, non está nos repositorios en aberto. Temos un problema tanto no repositorio de RTV Play, donde non están incorporados arquivos históricos, os primeiros programas en galego audiovisual son de Televisión Española, Panorama de Galicia. Digo, non tes opción de velos en repositorios. Ou contidos, non se fai producción propia desde o centro de RTV en Galicia, e despois están a opción de ver ficcións subtituladas con audio en galego. E no caso dos contidos audiovisuais producidos pola Televisión de Galicia, polas radios galegas, tampouco están en plataformas en aberto, os propios subtitulados non se poñen a disposición de outras plataformas, a propia atención das plataformas de música e contidos audiovisuais coa traducción os subtitulados en galego que chegan sempre como un acordo colateral das negociacións que se fan cos gobernos de Cataluña ou do País Vasco. Moitas veces digo que isto tamén supón unha internacionalización limitada, redunda nunha falta de autoestima cultural, nunha idea de pouco prestixio, non? E despois tamén temos pouca atención a estas 4 vagas migratorias que temos ahora mesmo en circulación por todo o mundo a hora de colocar os produtos, e chega tamén esta idea da necesidade de facer unha apertura real e eficiente ao espacio lusófono e a incorporar tamén as normativas legitimadas pola filoloxía á produción de contidos en galego, tamén para participar un pouco nesta postura máis de apertura internacional e redundar na autoestima. Realmente foi un traballo un pouco, eu creo que a parte o traballo de redacción de resultados
penso que foi un reto para eles, porque saíron un montón de cousas moi complexas, moi diversas, e considero que fixeron un traballo de síntese moi acaído. Moitas grazas. Pois moitas grazas polo piropo ao equipo da casa que se transmite. Eu tamén me congratulo, Marta, que fixeras fincapé un pouco ao principio que quizáis este foi un dos eixos ou mesas ou foros ou chamadei como que irades onde percibimos millor que o da Carta Europea nos funcionaba hasta un punto e máis como ao final as singularidades agroman aquí, non? Claro, comunicación e acción exterior, claro, é que a acción exterior nun caso como Galicia é un elemento chave e singularísimo, non? Pois unhas características propias. Sí, propias. falábamos dos celgas, por exemplo, a xente con lingua familiar galega que nace na diáspora, eu penso no meu caso, temos que acreditar que sabemos falar a nosa lingua familiar. Para o sistema somos analfabetos en galego polo feito de ter nacido fora, por moi galegas que sexan as nosas familias. Entón, esta posibilidade, unha das propostas que se establece é a idea de que a xente na diáspora poida ter acceso a exames do celga convenientemente. Falando de diáspora, pois temos ao coordinador da quinta mesa da outra banda do océano, ao profesor Jackson Soares, que entra en remoto. Esperemos que solventar con boa vontade, digamos, a distancia. Moitas grazas pola paciencia, Jackson. Esperamos que nos puideras seguirte esa palabra para os teus 10 minutos. Nada, muitísimas gracias, Loli. Non sei se se escoita ben a esta altura, estou falando así máis cerca do ordenador. Eu non sei como vai ser a coordenadora da última mesa, porque na miña xa fun aquí tachando moitísimas cousas que tiña que dicir. Entón, cada vez que avanzaba un pouco máis, pois xa falou, estive coordenando a mesa de turismo, economía, turismo e deporte. Tamén foi un pouco duro montar, conseguir os participantes, pero a verdade é que despois, mesmo sendo áreas así tan distintas, sí que logramos identificar estes desafíos, un pouco, xa fixeron todas ata aquí, e despois tamén, pois, as propostas, non? Moitísimas coinciden, xa non vou falar de verdade este acercamento coa lusofonía, tanto no turismo como no mundo da empresa, como no mundo da por favor, vale? Disculpa, perdoade, teño a nena aquí. Entón, volvendo. Estes acercamentos nestas tres áreas coa lusofonía, era un dos temas que foi recurrente tanto no deporte como no mundo empresarial, como mesmo no turismo. Despois, este entorno saudable foi un dos aspectos nós que vimos, e agora Marta comentou justamente da autoestima, máis ou menos despois de ler, despois de participar na mesa, e despois de ler o primeiro borrador do informe e agora este último, eu creo que a min cada vez me queda máis claro que a cuestión da autoestima, no sentido de que tanto as empresas teñen que se empoderar de poder ofrecer galego ou traballar en galego, porque non lle vai ser a vida imposible, non vai ser máis difícil que se traballara en outro idioma, pero tamén os usuarios, as usuarias, nós, persoas que podamos ir a un local, ir a unha visita, ir a un museo, ir a un sitio, o que fora, ao deporte, e poder tamén exercitando o idioma. Entón, algunhas veces, uns se retraen justamente porque esta autoestima, o que che falan en outra lingua. Eu son neofalante, pero falo un galego brasileiro, pero é verdade que, por exemplo, como son un caso así moi anecdótico, os meus alumnos, eu dou as clases en galego, e tenho estudantes de China. É moi raro, porque claro, primeiro se asustan, porque non é que se confunde moito, pero moitas veces me din, que invexa. Eu digo, pero que pasou? Eu digo, é que falas español, falas galego. Tamén quero, eu digo, pois chega, non te preocupes, o que temos é esta necesidade do entorno, que foi o que comentou un pouco nel, este entorno saudable, este entorno onde poder exercitar. O idioma como tal, xa como estranxeiro, o idioma como tal non aprendería se non teño a posibilidade de falar. Por máis que intente o inglés, non me sai.
Non sai porque non ten oportunidades, podo ir a clases, pero aí se queda. Entón, é neste momento de exercitar, de escoitar, de equivocarme, que vai a máis. E aí, nestes desafíos, xa entrando directamente na mesa, foron identificados 6 desafíos, un pouco este cuantitativo, vou empezar aquí a un pouco imitar a Nel. Destes desafíos xeraron 4 eixos, e nos eixos, ao final, tiveron 12 propostas. Insisto que algunhas vou simplemente dicir, porque xa foron tocadas ou en administración, ou con Yolanda, ou con Alba. Entón, o primeiro era o caso do déficit de autoestima colectiva, e unha das cousas que entenderá é iso, que ás veces persoas galego-falantes se retraen cando están en unha situación onde pois non poden vivir plenamente, igualmente que persoas castelán-falantes que van a determinados sitios, se falo de turismo, por exemplo, que sí, escoita esta palabra, pero isto que é? Pero que ten unha actitude positiva para a lingua. Entón, aumentar esta autoestima, pois traballar nesta autoestima sería un dos desafíos. A falla de visibilidade da lingua e de liderado en momentos de socialización, por exemplo, no deporte, e aí xa falou Alba Nogueira, xa tamén, no deporte, cando falaba destes altofalantes de músicas entre os partidos, non nos intervalos, e entón esta falta de visibilidade, pois tamén crear referencias, pois tamén é algo que se identificou aquí nas mesas, destes 3 públicos que foron convidados a participar. Hai unha carencia de recursos e ferramentas, eso daqui xa coincide cos softwares, como ben se falou aquí, as empresas, se xa vamos entrando nos detalles, as empresas, se queren un determinado, pois facer a súa vida 100% en galego, pois teñen dificultades porque ao mellor o software de xestión, o software de finanzas, non hai un programa de recursos humanos que teñan, entón, eso é o impedimento. Ás veces hai que pagar un extra, o software non é elixo o idioma, iso me baixa, non, hai os que teñen tamén aí o móvil en galego, pois moitos dos aplicativos intenta e vaiche sair en inglés, porque non vai recoñecer, pois isto é a realidade de moitas empresas. O desencaixe entre a planificación e os espazos formais de aprendizaxe, entón se planifica, pero despois vamos por exemplo, no deporte, o adestramento, o adestrador, a adestradora ten esta presenza moi forte, é un líder, como persoa líder, que pode axudar as pequenas deportistas empezan ás veces, eso foi unha das cousas que foi comentada, empezan en castelán, pero no primeiro ano, no segundo, no terceiro, e acaban co seu adestrador, a súa adestradora, pois xa recibindo, se lle fala en galego, se lle fai este espazo en galego, pois entón xa aumenta a cantidade de galego falantes ou do uso do galego, ao mellor fora non temos moi claro, pero polo menos o uso de galego nese espazo e van cada vez exercitando máis as destrezas, non así vivindo en galego. Cando montamos a mesa, foi un desafío, pero quixemos montar justamente, pois invitando distintos tipos de empresas, de distintas áreas de actuación, e que tamén era do noso interés traballar coa economía social, esta que está tan pegada ao día a día, que traballa o territorio, que traballa o autóctono, e entón queríamos, de verdade, e podemos contar con estas empresas. E o que nos comentaban é tamén o desaproveitamento desa economía social, de cercanía, de chan, de base, en moitos momentos, porque se perde a oportunidade se vamos estar sempre pensando nas grandes empresas, nas grandes corporacións. E chega a invisibilidade, e aí xa comentou Marta tamén, nas plataformas de contidos digitais que poden xerar maior alcance, que sí que en deporte, algúns equipos deportistas están facendo un traballo moi forte, pero en outros ámbitos non se pasa, non se avanza. Ditos os desafíos, e sin querer tomar moito tempo, pois pasaría aí sí para estes eixos de propostas, de un primeiro eixo que sería fomentar unha cultura empresarial en galego, e este fomentar é axudar, de alguma maneira, facilitar a realización íntegra dos procesos empresariais. Que esta empresa que quere traballar 100% en galego, pois que ela poida ter a súa xestión, que ela poida utilizar unha nota non só interna, non só internamente na empresa, todo o que ela pode decidir por sí,
atuar dentro, pero também externamente. E aí já foi comentado, no momento de uma notaria, uma assessoria jurídica, pois muitas vezes pedir o contrato em galego, tens que pagar um extra, este tipo de coisas. Então aqui facilitado de tal maneira que sim, que podamos, mundo empresarial, estas empresas que queiram, pues possam utilizar de verdade estes serviços. Garantir a presença do galego na etiquetagem, igual que temos, se pensamos, denominação de origem, pois que o etiquetado também seja em galego. Eu fiz recentemente vendo um queijo, sem fazer publicidade, pero vendo, estava em Melide e vi um queijo e digo, isto que é? Porque era claro, com poesias, com coisas, e eu digo, ves, é uma das coisas que já se falou ali, se havia discutido no fórum, e é uma das coisas que esta empresa estava actuando, pois, fazendo seu etiquetado em galego, estamos falando que está no caminho de Santiago, a quantidade de gente de todos os lados que passa por ali, e o queijo está sendo muito bem vendido, porque o idioma, como digo, não é nenhum problema. Serviço de software, assessoramento e formação linguística para que, de verdade, estas empresas, e aqui já não falo porque já foi tocado em diversos momentos. Depois, se entramos no mundo do turismo, nesta cadeia de valor turística, o principal assim, o que podemos dizer é que as empresas também, por um lado, têm que perder o medo, que o galego não vai fazer que perda clientes, e como poderíamos fazer isso? Pois, aumentando uma atenção, uma sinalização e um guiado no serviço turístico, no setor turístico, apoiando para que, de verdade, as empresas possam oferecer este tipo de serviços. Então, incrementando, pois, formação, ajudando de tal maneira que as empresas do setor turístico possam utilizar. Nós tivemos casos, esses casos exemplificadores, de alguma empresa concreta que são 2 hotéis que trabalham o idioma galego, é um dos idiomas presentes de toda a sua sinalética e é o que prepondera, é o preponderante, é o que se mais vê, e depois aparece sim em castelhano e aparece também em inglês, pero poner o galego neste ponto de superioridade, pero dar o valor real ao idioma. Depois, visibilizar e valorar publicamente as empresas que usam o galego, então, pois, com prêmios, com reconhecimentos distintivos, catalogação web, é decir, fomentar que de verdade que se reconheça. Já sabemos que há, em alguns âmbitos, pois há prêmios pelo uso da língua, pero que fora mais que isso, que não se quedasse só nos prêmios, pero que também fosse uma maneira de que as empresas, que outras empresas possam ver as suas, se pensamos a sua competência, ou podem ver modelos que, pois, quero ser como esta. Rutas e experiências baseadas na toponímia e no patrimônio e na língua, então que eu não ter que cambiar, fazemos a broma de IKEA, vamos ali, compramos uma Malme, compramos um Stocken, compramos não sei o que, não sabemos o que é, mas acabamos conhecendo esta toponímia. E então, pois, um pouco também seria isso, a partir de experiências que foram apresentadas no fórum, pois, dar este peso ao nosso, ainda que se esteja fazendo uma ruta em castelhano, pois concretamente na Ribeira Sacra, a ruta que se faz, a toponímia se respeita, se explica e a xente acaba, pois, como dixemos, alguns castelán-falantes, os castelán-falantes moitos, é que non van ter o rechazo ao galego. Entón, así, imos nos acercando. Tamén, integrar a oferta galega... Jackson, 2 minutos. 2 minutos. Moi ben. A integrar a oferta galega no circuito lusófonos, é dicir, e aí se vamos tamén para o deporte, o mesmo vai en conxunto, porque tamén se fala eso, que as federacións que podamos xogar máis que as federacións podan xogar máis con outros países da lusofonía para ter ese espazo de uso da lingua, que adestradores, árbitros, persoal técnico reciba formación para poder tamén adestrar, para poder actuar, para poder traballar nesta área, e o principal, esta rede de referentes en galego, é un dos aspectos así que máis que sempre foi falado, tanto no mundo empresarial como no mundo do turismo, como no mundo do deporte. E, por decir, eu creo que aquí xa máis ou menos foi todo dito, e despois, incluso como Yolanda comentou, vexo que algúns dos aspectos aquí xa fun máis cara ao final do informe neste borrador,
que tiña, que era de 152 páxinas, e xa vexo que sí, que foise condensando, que o software aparece máis adiante, que todos estes aspectos que coincidiron están presentados de unha maneira máis densa. Entón, era un pouco eso, o resultado desta mesa de Economía, Turismo e Deporte. Pois moitas grazas e congratulámonos de que efectivamente te veses recoñecido nesa síntese e nesa especie de transferencia de contidos dunhas mesas a outras. Neste sentido, a ver que nos conta a coordinadora da derradeira, que tamén era un desafío, porque ademais poñía en riba da mesa temas que nos adoitan abordar coido dende o galego. Ese é un punto a favor da estructura da Carta Europea, temos que recoñecerlo. Se eu tivese que organizar este foro, confeso, nunca se me ocurriría abrir un espazo para as crenzas, para todo o que ten que ver coa vivencia das crenzas religiosas, que estaba incluído nesta sexta mesa de derradeira Sociedade de Crenzas e Participación Comunitaria. Ben, boa tarde. A profesora Monserra Pena, perdón. Grazas a todas e a todos por estar aquí. Grazas tamén ao equipo do Consello que coincido cos compañeiros pois nese esforzo que se ve que fixeron. Eu vou ser un pouquiño máis breve por unha cousa que dicía Jackson, non? Realmente, moitos dos temas que se tocaron na mesa que me tocou coordinar, pois foron xa saindo dunha maneira polo menos máis xeral. Tamén esta mesa, agora escoitome moito, esta mesa, quedo aquí na esquiniña e así miro vos a todos. Quizáis fose a nivel contido pois a mesa máis singular, en tanto que menos homoxénea, máis transversal e case diríamos que infinita, porque foi un desafío xa montar a propia mesa, un esforzo grande en canto representar esa sociedade, esas crenzas, esa participación comunitaria era moi complicado, sempre nos parecía que faltaba algo, mesmo despois de rematar a mesa. Loli facía agora alusión o tema das crenzas, só co catolicismo foi dificilísimo e, por suposto, nos queda a cuestión pendente das outras religións, non? Que quizáis o fío que a min me gustaría recuperar da mesa que coordinei é precisamente esa idea de que se nós queremos que determinados colectivos ou crenzas se acheguen ao galego, teremos que facernos tamén o esforzo de intentar achegarnos a elas e intentar coñecelas mínimamente, porque senón vai ser moi complicado. Vou rapidamente cos desafíos que comparten nalgúnha medida o que foron dicindo pois dende Alba Nogueira na mesa de administración, como Yolanda na mesa que tiña que ver con saúde, sociedade e demais. O primeiro desafío sería a falta de estructura para a planificación cidadá en planificación lingüística, non? Que se ve un pouco na idea de que cando a comunidade pode participar nesa planificación, a planificación acaba resultando máis efectiva, porque digamos que a xente cree realmente no que fai. O segundo desafío creo que o tivemos aquí neste mesmo foro, que é a idea de que faltan foros de diálogo da sociedade coas institucións. Si algo me achegou ser a coordinadora desta mesa, pero tamén asistir a outras mesas que se levaron a cabo aquí, foi esa posibilidade de escoitar tanto a xente que ven da administración, como a xente que ven de asociacións, como a xente que parte das institucións, porque son esa planificación conxunta se vai poder avanzar. O terceiro desafío sería a accesibilidade aos recursos inclusivos como un dereito pendente. E aquí sí que creo que temos moitísimo que avanzar. Faltan os repositorios de recursos inclusivos. Gustaríame aquí, isto seguramente o debín decir antes, o equipo e a Loli, matizar unha cousiña que sae no documento, que faltan profesionais cualificados. Non estou de acordo. Eu creo que os hai, pero o que falta é un elo de coordinación que una empresas,
administración e profesionais, porque nun país no que temos unha facultade de traducción e interpretación e varias facultades de educación nas que se traballa moito o recurso inclusivo, seguramente hai moitos profesionais querendo facer este traballo. A cuestión é, socialmente estamos demandando estes recursos inclusivos, por exemplo, de lectura. Eu creo que hai que facer presión aquí para que realmente a Administración se ocupe de financiar, porque o seu papel, pois, este tipo de recursos. O cuarto desafío sería entender a lingua como unha causa máis da xustiza social e digamos que en vez de entender as reivindicacións dos colectivos de maneira aillada, habería que pactar estrategias conxuntas en todo tipo de movementos, alianzas interseccionais que nos permitise ver a lingua como un elo, digamos, que une as reivindicacións de todos os colectivos que demandan xustiza social, non? E creo que, ademais, neste momento a xustiza social é máis importante que nunca. O quinto desafío serían as diversidades invisibilizadas e a falta de referentes. Falábamos antes dese moi escaso coñecemento das minorías, que tamén fai que sexan colectivos que non se teñan en conta cando queremos, digamos, espallar o uso do galego. E, por último, o sexto desafío, que saían parte tamén na mesa sobre educación que coordinou UNEL, sería a debilidade do asociacionismo educativo, tanto dende a perspectiva das AMPAs, que adoitan utilizar o castelán case por inercia, polo menos nos documentos normativos, bastantes delas, como os problemas que teñen os consellos de estudantes á hora de coñecer os seus dereitos lingüísticos, reivindicalos e mesmo acceder a asociacións, non? En consecuencia con isto, habería tamén 6 propostas, se non me equivoco. A primeira sería o fortalecemento do tecido asociativo como impulsor do galego. Referiuse Alba un pouquiño a isto, pois habilitar programas de apoio plurianuais ás asociacións que non fosen subvencións que nacen e morren nun ano ou mesmo nuns poucos meses, que houbese unha formación específica en cuestións lingüísticas, en recursos técnicos e con liñas de financiamento claramente finalistas, non? Mesmo a participación cidadá aquí neste punto propón, e eu a título persoal estou moi de acordo, que se che dá unha subvención para unha asociación, esa subvención está especificamente ligada ao emprego do galego de maneira transversal, non? A segunda proposta sería impulsar a corresponsabilidade no proceso de normalización, esa idea de cando a sociedade participa en pensar como quere e onde empregar a súa lingua, a lingua gana uso real, con ese impulso tamén de espazos de diálogo como este, que quizáis atrévome a dicir que non debería ser pois algo excepcional, sino que podería ter unha periodicidade, mesmo por sectores, non? Unha terceira medida sería impulsar o asociacionismo educativo como garante da normalización do galego, pois, como comentaba antes, nas AMPAs, nos consellos de estudante, con acceso a materiais didácticos, e si que quero poñer un foco moi especial tamén nunha cuestión que saiu antes, que é a educación non formal como gran elemento normalizador. Quizáis nos centramos moito no formal e deixamos eses espazos de socialización que son tamén moi importantes, especialmente na etapa adolescente, como claves para esa recuperación do galego. A quinta medida sería visibilizar e coidar todas as identidades. Eu que considérome bastante militante nisto, creo que
non as habería só que visibilizar, non as habería só que coidar, senón que habería que achegarse a elas activamente. Un pouco na liña do que comentaba antes, non abonda con coidalas como se fose un bonsai, senón con querer interaccionar con elas, non? Nese sentido, o documento sinala que a política lingüística debe incorporar a diversidade afectivo-sexual e de xénero. Por suposto, dunha maneira transversal, e eu insistiría tamén dende todo o neo, insistindo nos neofalantes, insistindo tamén nos neoloxismos. A xente nova incorpora moitas palabras que ás veces se nos escapan, que ás veces sentimos como moi alleas, pero creo que se queremos sumalas temos que incidir aí, non? Non só dos anglicismos viven as persoas adolescentes. Xa casi para rematar, outra das propostas é crear unha lingua para todas as minorías. A normalización debe abranguer pois a todos os colectivos culturais, relixiosos ou de recente chegada, en parte neses programas de acompañamento que sinalaba antes Yolanda, con materiais, con servizos de asesoramento e con axudas para promover o uso da lingua. E xa por último, como última medida, esa accesibilidade plena en galego, esos recursos que serían pictogramas, lectura fácil, subtitulado e lingua de signos, pensados tamén dende o galego, dende quen somos nós. Moitas grazas e desculpade a axilidade, non? Non, moitas grazas a ti, porque un pouco isto é un chute, creo, de subidón, por facer visible o que ás veces non vemos e que tamén é unha oportunidade. Non? Creo que o enfoque é un pouco este. Polo tanto, pois, moitas grazas, Monse, a todos. Facemos 15 minutos de descanso contados polo reloxo. Voltamos, creo que hai un café, ademais, o xerente se puxo xeneroso connosco, agradeceu así, unha maneira de agradecervos o traballo. E despois teremos unha quenda de debate, dareivos primeiro a palabra ao público por si queredes engadir, comentar, matizar e logo formularei un pouco unha cuestión final de estrategia casi que irá en primeiro lugar naturalmente para os membros da mesa pero na que tamén teredes posibilidade de participar. Así que vamos a un descanso. Wow, cantas cousas tan interesantes. Oye, tomei
Leva desde as 6 sen facer ningún tipo de interferencia. Continuamos nesta derradeira parte da sesión. Permitideme un momento publicitario en relación á eficacia deste foro. Pois dúas persoas agora neste breve descanso me comentaron a certa percepción que tiñan de que servira para poñer en marcha procesos, non? En concreto, o compañeiro que ve representando o secretariado xitano, que lles inspirou para poñer en marcha un proxecto de investigación que busca entender, creo que se pode explicar, por que en Cataluña a comunidade xitana fala doadamente catalán e aquí ten unha especie de barreira lingüística. E tamén Luís Villares, que tivo a xentileza de vir, tamén porque, en fin, temos a percepción de que algo se empeza a mover no eido da xustiza, en concreto unha reivindicación que saíra aquí moi explícitamente cando celebramos na segunda mesa e que parece ser que algo puido axudar aquel debate a poñer o tema na xenda política e axilizalo. Así que, en fin, se só fora por estas dúas cousas, casi xa hasta poderíamos dicir que paga a pena, pero somos máis ambiciosas. Tampouco nos vamos a quedar aí, non? Entón, agora a pregunta que eu vos quero trasladar é un pouco máis de tipo, digamos, operativo ou propedéutico. Pregunta ou preguntas. Preocúpanos moito as persoas, digamos, que temos que ver co documento final, pero tamén a institución, evitar que se vexa o documento final como un catálogo de medidas. Un catálogo de medidas, un máis, unha restra de propostas, porque temos claro que é o resultado dun proceso de diálogo social que tentou traducir coñecemento experto nunha folla de ruta
para a acción política e para a acción tamén non política, de alguna maneira, non? Unha folla de ruta global e orientadora. Hai, polo tanto, medidas que se poden tomar, efectivamente, medidas que poden ter un impacto rápido en distintos ámbitos, aquí se comentaron algunhas, e que poden ser, como tamén se dixo, de implantación inmediata, porque o marco legislativo permite, medidas que poderían ser ampliables sempre cando procesos de medición demostrasen a súa operatividade e a súa utilidade, e aquí entra o que vos decía antes das medidas un pouco de responsabilidade, avaliación e demais, e seguimento do proceso, como decía antes, e logo as medidas tamén son de dous tipos, non? Estas inmediatas, pero outras son máis, diríamos, de corte estrutural. Entón, con todo isto, os cambios estruturais que o proceso demanda, alén das medidas concretas, requiren o que eu chamei antes condicións habilitantes, dito outro xeito, requisitos previos. Algúns poden ser de corte legislativo, desde logo outros son financeiros, pero sen iso diríamos que vai haber un momento en que non poidamos avanzar alén desas medidas, como decíamos, de implementación inmediata. Entón, a pregunta que eu vos traslado un pouco é, como decía, estratégica e ten que ver con como debemos orientar a comunicación do resultado do foro en termos máis pedagóxicos, diríamos, poñermos máis o foco no inmediato e no concreto, máis no habilitante. Interesaríanos moito saber, cada unha de vos, cada un de vos, en que poríades o foco, sin romper moito a cabeza. O sea, toda esta análise miña previa, así un pouco teórica, que non sexa un atranco. Non se trata que resolvades un enigma. Trátase de cada un de vos, dende a vosa perspectiva, dende os vosos intereses, dende a vosa área de compromiso concreta, en que poríades o foco para garantir a eficacia do proceso en termos comunicativos e en termos de acción, como decía Nel antes, que usou esa expresión de acción. Entón, damos vos a palabra ao público, en primeiro momento por cortesía, tamén por se alguén ten que marchar, logo darei a palabra aos compañeras e compañeros de mesa e xa pecharemos. Non sei se alguén do público quere comezar. Casi estou, non sei se, eu creo que se escuta. Sí, no, pero hai que gravar, hai que gravar. Preséntate, por favor, para que a xente saiba quen é. Sí, son Xosé Lois Lamazares da empresa da Veiga. Participara na mesa de Economía e de Turismo e Deporte, a que coordinou o Jackson, que, por certo, a síntesis é espectacular. Igual que as outras, estou encantado de ter a oportunidade de estar nesta xornada. Unha por, é dicir, non é o mesmo ler o documento que os coordinadores das mesas ou as coordinadoras o tramitadas, non? É totalmente diferente, por eso estou contento. Eu creo que o fixestes, eu quedei encantado e, aparte, é verdad que había pouco tempo, pero que foi suficiente para que transmitirades máis ou menos claramente os contidos. Eu, polo menos, entendí. E unha das cousas que me gostou, e creo que é transversal ás conclusións, o que máis me gostou, é que se fixera moito fincapé en poñer no centro a corresponsabilidade. De feito, eu creo que é un pouco, sería o cemento que lle daría forma a este documento que se está previsto introducir o da corresponsabilidade, porque eu estou un pouco farto, non só desde o punto de vista da lingua, sino tamén desde outros ámbitos, é dicir, do rural, do desenvolvemento rural e todo eso, centrar as conclusións ou facer o diagnóstico e despois concluir que a culpa de todo é da administración. E eu que me levo e que estou,
que coincido, é que temos que ir moito máis alá da administración. Temos que ir a corresponsabilidade da sociedade civil. E entón, neste sentido, eu creo, bueno, non sei se o entendí mal, pero eu entendino que vos puñades moito acento nesa parte. E nese sentido, pois, doblemente contento de asistir hoxe aquí, non? No que, bueno, que comentabas en relación ao que vos preocupaba, que como se podría ver o documento en relación aos cambios estruturais, non sei se... En relación aos cambios estruturais ou ás medidas máis inmediatas a implementar, eu creo que está aí un pouco tamén que ten que ver con eso. Se estamos falando de corresponsabilidade, hai moitas medidas que podemos implementar a sociedade civil, os axentes da sociedade civil. E despois hai, posiblemente, moitos condicionantes habilitantes que dependen, posiblemente, máis da administración, non? Entón, eu creo que aí é un pouco o que nos permite estruturar ese documento, non? É dicir, esas corresponsabilidades e que non timos limitantes moitos deses medidas inmediatas que non teñen condicións habilitantes que están na mão dos axentes sociais, da sociedade civil. E eu, en concreto, da mesa de empresa, vexo claramente así. Realmente hai moi pouquinhas cousas que diría ou que justificaría que non se avanza na normalización pola administración. Podes avanzar moitísimo. E entón, por eso, é dicir, eu creo que o enfoque do documento debería ir un pouco nesa liña. E en relación ás sínteses que fixo Jacques, a mí hai tamén se comentara desde a propia mesa como un exemplo, non? O de poñer en valor as empresas, por exemplo, e que realmente apostan pola lingua, entón, a través dun premio, bueno, é unha opinión, non? Para mí é moito máis importante visibilizalo a través de habilitar foros nos que esa empresa poda transmitir á sociedade. Máis que un premio, un concurso, un premio. Eu explico só para non monopolizar isto. Nós, desde a empresa, puxemos en marcha un proxecto que chamamos Fomento da Economía Social, o desenvolvemento sustentable e a innovación no rural. E o que invitamos aos diferentes centros de ensino medio e universitarios a que participen nese proxecto. E realmente aí é onde está a visibilización, en ter contacto con os centros de ensino, para poder transmitir ese modelo de negocio, esa visión. Pois coa lingua pasa igual, é dicir, nos forma parte dos valores que transmitimos precisamente a responsabilidade cultural. Bueno, pois tiene esa oportunidade. Ese é realmente o kit da cuestión, non un premio. O premio, bueno, pois tamén pode dar visibilidade, pero o problema dos premios que vexo eu é que non se... É dicir, hai moitísimas empresas que merecen recoñecemento, non? E os premios non funcionan así. Recoñecen a unha, a dúas, a tres ou a catro, pero hai moitísimos proxectos que merecen ese recoñecemento. Entón, caer na dinámica ese de premios non me parece o máis indicado. Me parece máis facilitar ese encontro do sector, das empresas, esas que son vanguardia, por así decirlo, na normalización lingüística, o contacto coa sociedade, con diferentes sectores da sociedade, por exemplo, cultural, que é onde desde o Consello da Cultura pode incluso ter moito que facer, ou pode facer. Moi ben, pois tomamos nota, gracias. Había algunha outra palabra? Luís, tiñas a palabra pedida. Que tal? Boa tarde, son Luís Villares, magistrado. Participei no panel no seu momento no mes de marzo de Xustiza.
E entón, no que formulabas aí como a cuestión entre estratégica, a cuestión estratégica e a cuestión táctica, creo que son complementarias, lógicamente. Entón, solo con pensamento estratégico pode haber acción táctica relevante, significativa. Entonces, bueno, creo que as dúas se teñen que poñer en marcha no mesmo tempo. Dicías antes, tamén para coñecemento do resto, que había algo salir aquí que puido ter relevancia no noso sector. Estou convencido de que sí, por iso viñe tamén hoxe a contalo, que da comparecencia que nos chamastes a varias persoas do mundo da cultura, do mundo da xustiza, e despois de outra comparecencia que fixemos na Comisión do Parlamento da Reforma do Plan de Normalización Lingüística, xurdiu o coñecemento, casi casualidade, pero claro, a casualidade de inspiración teñen que ir traballando, non? Estamos traballando nesto cando sucedeu o tema de saber en que momento se estaba traballando para a implementación da nova aplicación informática por parte do Ministerio e que non había nada, absolutamente nada, movido por parte da Xunta de Galicia. E que eles sabían, porque eran conscientes de que se iba a producir esa incorporación, porque eles mesmas a demandaban, pero non fixeran ninguna xestión ni siquiera para interesarse por o feito de se iba a estar en galego, xa non por o feito de galego, xa non para traducirla, sino interesarse simplemente por eso, non? E a raíz do que aquí falamos, e a mesma proposta que aquí fixemos, levámosla tamén a esa comisión, foi como cando un grupo de xente que estamos traballando na xustiza nos comezamos a mover para presionar tanto o Ministerio como a Xunta de Galicia para que se sentasen a falar para garantir tres cousas: que a aplicación informática sería en galego, que fose bilingüe, pero que salise en galego por defecto, e que solamente se implantase a nova aplicación informática cando fose posible facer as dos cuestións anteriores. Que o cambio de Minerva pola Atenea, que como se chaman os sistemas de tramitación actual, o que vai vir, que se producise solamente no momento no que se pudiese garantir que a nova aplicación iba a poder estar disponible en galego e que además que se iba a facer por defecto. Isto é, claro, para nós que isto se poda conseguir casi un soño, porque vamos, bueno, eu levo 18 anos nisto e levo toda a vida con esta idea, non? En paralelo fixemos unha iniciativa que tamén tuvo moita repercusión, máis da que nos pensamos que iba a ter, que era, puxemos todo isto por escrito en un documentiño de, 3 párrafos, e o pasamos a firma dos operadores xurídicos, a empezar por as xuizas e xuíces e fiscais e demais operadores da xustiza e tamén da abogacía, etc. E para sorpresa nosa, en menos de 15 días, recadamos sobre 400 firmas. 400 firmas, dos cales máis de 100 eran xuíces e xuizas. O sea, máis de un terzo da xudicatura galega estaba firmando ese documento, onde se pedían estas tres cousas, insisto: programa en galego e que por defecto seña en galego e que non se implante o novo programa hasta que estea disponible en esa versión, nestas características. Claro, e agora vamos tamén á táctica. Por qué? Que percepción? Eu sempre quero desterrar un pouco, porque eu creo que a veces cando describimos as situacións de diglosia a veces perpetuamos un pouco os prexuizos que temos, non? Que a xustiza é un lugar terrible. É terrible, home, pero é moitas veces terrible pola inercia histórica, máis que pola maldade dos operadores xurídicos que integran, non? E eu creo que se houvese posibilidade de romper esa inercia facilitando as cousas, por exemplo, con unha aplicación informática como a que pedimos, pois todo sería moito máis dado. E agora acabo xa con unha cuestión táctica. Desde hai uns anos, desde a Irmandade Xurídica Galega, vimos promovendo que as letradas e os letrados, cando asinan unha demanda ou cando comparecen na Administración de Xustiza, por medio de outro sí, que é esa forma arcaica, non, de pedir algo cando despois da asignatura, digas, bueno, pois, ao abeiro do artigo 7.2 da Lei de Normalización Lingüística, pido, exixo, solicito, que a resolución se me notifique en lingua galega. Algo tan inocente, algo tan evidente, algo tan fácil como iso, provocou un verdadeiro problema na Administración de Xustiza. Porque o corpo de letrados da Administración de Xustiza se atopou con que era unha petición que era legal, que estaba aí, que era doada e tal, e, sin embargo, non teñan capacidade operativa para notificar todas as resolucións en galego. Porque, ao non estar o programa de aplicación informática, traducir unha por unha, se produciría un colapso. E, entón, esta situación, claro, deu lugar a varios tipos de solucións en función de quen fose a persoa que recibe esa notificación. Houve xente que decía que non podía, que o sentía pero que non podía, houve xente que intentou facelo e houve xente que o denegou como se non houvese ese dereito. E entón eso provocou un verdadeiro conflicto que se trasladou tamén ao corpo judicial. E entón eu creo que eso foi un caldo de cultivo que foi
tamén moi favorable para que despois, cando salise o documento a asignatura, pues todo o mundo se decatase de que isto podía ser moi útil porque nos evitaría problemas destes tipos. Entón, pensamento estratégico, acción concreta, resultado, galerización do país. Non, Ana. Sí, claro. Sí, no, eu iba a dicir que Luis que é un exemplo perfecto, efectivamente, de táctica e estrategia, pero, en fin, é evidente, alegranos infinito. Eu non me atrevía a ser explícita e dicir públicamente agradezo, porque realmente é unha notición que... Pero, bueno, non sabía... Tamén podo, hasta onde poda dicir que non todo me corresponde a mí, pero, bueno, a partir dese contacto sí que se produciu verdadeiramente un acercamento entre o Ministerio e a Xunta que se plasmou nun acto público que foi na Asamblea de Irmandade Xurídica onde compareceron o Conselleiro da Cultura porque o de Xustiza estaba de lua de mel e o delegado do Goberno de Galicia onde se comprometeron públicamente a que a implantación do novo sistema tería esas tres características. Entón está grabado, despois poderá ser ou non queda dito a día de hoxe que o convenio está avanzado a nivel xurídico e, bueno, faltan asignaturas que ten que haber, pero, bueno, que o tema non morreu na declaración pública, senón que seguiu avanzando. Queda dito por ti aquí como primicia. Boas tardes, eu son Ana Iglesias da Universidade de Vigo. Quería comentar que me parece moi útil esta diferenciación a hora de elaborar o documento de medidas que xa se podería levar a cabo, que de feito foi un pouco que nos pedírades no momento, non? De outras medidas que requiren esas condicións habilitantes, non? Esa distinción pareceríame moi útil porque estábamos comentando de feito no café que as persoas que estamos implicadas en todo isto sempre podemos sentir certa frustración de, pois iso, continuamente facer diagnose, unha diagnose moi semellante, incluso unha proposta de medidas moi semellantes e que logo nunca se vexan implementadas, non? Comentábamos que nos propios encontros que se celebran aquí mesmo, pois hai todos os anos un documento no que se recollen unhas conclusións que tamén se intentan formular de maneira o máis concreta posible e iso non implica que ao final realmente se vexan levadas á práctica, non? Entón, eu hoxe, cando vos escoitaba, que concordo en que me parece superinteresante porque é así, bueno, máis... non sei como chamalo, máis agradable escoitalo de vos que non ler un documento, non? Entón, tamén vos lo agradezo, pero quero dicir que estaba todo o tempo pensando precisamente no das condicións habilitantes, que ti mesma definiches como requisitos previos. Claro, entón, pareceme que hai ámbitos, ainda que concordo con vos, en que claro que se podería actuar desde abaixo, incluso desde abaixo, desde a sociedade civil, demandando un cambio normativo, pero claro, é que estamos xa nun momento en que falta, en moitos casos, esa concienciación a que tamén fixeste referencia, ou incluso esa consciencia da existencia dun problema, non con respecto á lingua, porque de uns anos atrás parece que se intentou ocultar que realmente hai un conflito lingüístico en Galicia, non? Entón, centrándome no ámbito de educación, que no que eu participei e o que me sinto máis afín pola miña profesión e dedicación, o propio NEL, no que eu teño apuntado, xa dúas veces citou a necesidade dun cambio de normativa. Quero dicir, non quero parecer pesimista, pero ou eso, botarlle a culpa sempre á administración, pero que hai determinados ámbitos que están moi regulados. Quero dicir, se hoxe en día está prohibido por lei dar as matemáticas en galego, pois o cambia a lei ou os profesores que o fan están incumplindo a lei. Explícome. Entón, realmente vexo difícil levar a acción algunhas, bastantes, diría eu, dependendo do ámbito, entendo que non en todos os ámbitos pasa isto igual. Por exemplo, en educación, vale, desde as universidades non temos regulado. Entón, pois aí posiblemente poderíamos actuar moito máis desde abaixo, desde dentro, digamos, nos propoñendo. E ainda así, pola miña propia experiencia, cando a proposta che ven desde arriba é máis fácil que mover ti desde abaixo, non?
Pero, por exemplo, en infantil, primaria, secundaria, veso máis complicado tomar certas medidas que son totalmente necesarias sen cambiar esas condicións habilitantes, a verdade. Entón, creo que era fundamental. Como vexas? A ver, tes razón. Nos partimos dunha situación, dun diagnóstico feito, non? Que nos leva a unha situación de emerxencia lingüística e, polo tanto, a urxencia de implementar medidas non para resolver esa emerxencia. E, polo tanto, hai todo ese catálogo, esa batería de medidas que poden entrar xa. Temos a sorte que temos un xurista na sala, e entón vamos a usar un pouco del. Pero eu creo que hai unha marxe no aparato legislativo que permite abrir espazos paralelos a un marco legal, mentres, porque o problema que temos, vale, cambiamos a lei, non? Son procesos longos, lentos, nos que polo medio te podes atopar con cambios de maiorías políticas, con procesos electorais inagardados e demais, que ralentizan ou invalidan aínda máis o proceso. Entón, eu creo que a imaxe que utilizou Alba para outras razóns dos círculos concéntricos, que me parece que era moi gráfica, para explicar a progresiva desafección nas administracións públicas e tal, creo que aquí tamén procede. É dicir, podemos pensar nesa acción inmediata, social, casi, mesmo individual por momentos, e logo podemos pensar nunha serie de medidas paralelas que un goberno, unhas autoridades políticas con vontade poden tomar en forma, supoño, de instruccións, de, non sei como se chaman legalmente, algún tipo de decretos urxentes que se aproban e demais e que paralizan certos aspectos dunha normativa mentre non se aproba outra normativa. Non sei se isto é así, Luís. Claro. A ver, espera. Quero dicir que a prohibición de explicar as matemáticas en galego ten rango regulamentario, non ten rango legal. E isto é moi importante. Claro. É dicir, non hai unha lei que proíba explicarse, hai un regulamento que establece que é unha norma, pero non é unha norma que teña o mesmo rango. Isto que significa? Que no caso de que houvese unha sanción, esa sanción é unha sanción. Poñamos que unha profesora está explicando en galego matemáticas e que ven a inspección educativa, cousa que non vai pasar. Non vai pasar. 15 anos que esta norma e non hai ningún caso documentado. Entón, non vai pasar, pero se pasase, habería que, no momento concreto de analizar a legalidade da sanción, habería a posibilidade de cuestionar a legalidade no momento da propia norma regulamentaria. Digo a legalidade porque, claro, o regulamento deriva da lei. No seu momento, cuestionouse directamente cando se aprobou o decreto do plurilingüismo a cuestión no Tribunal Superior de Justicia de Galicia e o Tribunal anulou algúns aspectos do regulamento, por certo que foron ignorados por parte do Executivo, e outros os declarou subsistentes. Que pasa? Que se lemos as sentenzas que saíron naquela altura, eu creo que os elementos de análise, incluso sociolóxicos, que se utilizaron, hoxe en día cambiaron. E entón, digo que hoxe en día cambiaron, me refiro a efectos de cal era o panorama sociolingüístico no momento e cal é o panorama sociolingüístico hoxe. E entón, a efectos de analizar a súa legalidade, o xulgador ou a xulgadora da sala que tuvese que coñecer deso, desde logo non debería de ignorar esas circunstancias, non? A hora de analizarlo. Por qué? Porque o desenvolvemento regulamentario dun mandato legal responde tamén dentro da potestade que ten a Administración e o Executivo para desenvolver a norma, responde tamén a unha serie de parámetros que neste caso están moi ligados á socioloxía e a propia argumentación que se dá para desenvolver ese regulamento no seu momento, na forma en que se fai, ten un ancoraxe estadístico que hoxe non é ese, hoxe é outro. E entón, bueno, o que quero dicir é que cabe o conflicto, cabe formar un conflicto xurídico con ocasión da aplicación da norma, sen saber como vai acabar, evidentemente, non? Que non me corresponde a min facelo, pero eso cabe. Despois, a maiores deso, hai outra realidade, é que, primeiro, hai moito marxe na zona gris, na que se pode facer moitas cousas. Aquí se nos pedira no seu momento propostas de
de modificación da situación actual sin tocarlle moita normativa, sin tocarlle nada normativa. E en realidad é que hai moita. Está formado todo en términos tan abertos que, desde o punto de vista da administración, sigue podendo facer moitas cousas, ainda que non lle toque a nada. Digamos xa se lle toca as cousas, non? Pero incluso sin tocarlle hai moito marxen, porque hai a normativa, incluso a norma con rango legal, porque a lei de normalización ten rango legal, dice moitas cousas que, en querendo, se poden facer. Tamén avanza outra cousa, para sorpresa de ninguén. Sin un conflito social visibilizado no sentido de satisfacción co statu quo normativo, non vai haber cambio que valga. Entón, nese sentido, creo que o apoio recíproco entre norma e sociedade civil aí é evidente, pero como calquera sector en democracia. Primeiro é parar a volta ciclista, primeiro é, e solamente despois veñen os embargos de armas. Pero primeiro ten que haber un rumrum de fondo de que a sociedade está descontenta, e temos unha socioloxía xa de que o 82% da poboación considera que iso é xenocidio e considera que non está facendo nada. E a partir de aí os gobernos democráticos que se moven a veces polo único interés, a veces espurio, do cuatrienio e da renovación, é cando se moven. Quero dicir, o conflito social avanza o cambio xurídico para o respaldo electoral. Pero non estou inventando nada, non? Por fin aquí, desde este asiento, non? E eu creo que a eso temos que ir, e eso as medidas eu creo que van encaminhadas tamén. A visibilización táctica do conflicto leva tamén a que desde o poder se cuestione se esta cousa ben cando hai un malestar. Que pasa? Que hai que evidenciar o malestar. E é certo, seguramente, porque eu teño visto tamén no meu propio posto de traballo, que moitas veces xente, colectivos, do que se esperaría unha maior conflictividade lingüística, non hai. E entón, bueno, pues dá que pensar. E non sei cal son as causas que corresponden. Eu quero creer que os servizos xurídicos da Xunta ou da Consellería de Educación en concreto saben isto tamén e, polo tanto, son perfectamente conscientes de en que rango nos estamos movendo e, polo tanto, a marxe que hai. E logo, detrás desta primeira demanda, pode haber unha sorte de pacto tácito, unha especie de pax, mentres non se avanza en cambios máis estruturais de calado, garantimos que as inspeccións educativas non van entrar nisto, é dicir, que deixamos este aspecto da normativa en suspenso e abrimos este escenario que claramente a análise da Mesa de Educación deixou en evidencia que a liña máis rápida e máis eficaz de avance é, efectivamente, unha certa flexibilidade, unha certa creatividade e, sobre todo, que se ateña a diversidade social, xeográfica, as posibilidades, os potenciais e a demanda de cada centro. Claro, que hai unha cosa, que un sistema xurídico funciona e é exitoso cando se cumpre espontaneamente, sin sanción. E isto é moi importante. É dicir, a maior parte das normas xurídicas que están vixentes se cumplen espontaneamente, sin que teña que vir o policía, literalmente, facendo que se cumpla. Entón, pois, pode haber un radar, se hai unha estación de velocidade e tal, pero en xeral a xente circula conforme a norma. E iso pasa en todos os sectores. Se de repente comeza a haber un estado de desobediencia xeralizado e a única forma de impoñer a norma é mediante a sanción continua de forma mayoritaria, esa norma fracasa en calquera sector. Monse pediu a palabra e despois hai algunha máis no público? Mariña. Si, pois damos ya a Monse, despois a Mariña, pareceche, porque así dinamizamos un poquinho o diálogo. Eu quería decir algo moi breve, en relación ao que comentou Ana, porque entendo, pois esas reticencias que pode xerar, pero como ti dicías antes, eu creo que hai dous niveis educativos, un que non ten legislación neste sentido, outro que a legislación é máis laxa e que o mellor habería que empezar por aí. Un é claramente a universidade, Ana e máis eu, que somos colegas de diferentes facultades, pero que damos materias de ámbitos moi semellantes, sabemos o peso que foi perdendo a lingua que falamos como modelos lingüísticas as docentes nos últimos anos. Entón, quizáis, habería que empezar a implementar medidas no ámbito universitario, que se poderían empezar a implementar xa dende arriba, dende a propia reitoría. Que pena que marchase Alba, teño que dicir, porque isto mellor era unha oportunidade de falalo. E, por outra banda, creo que hai que recuperar a oportunidade de educación infantil.
porque aí a legislación é moito máis laxa e se pode facer esa presión. E aí sí poderíamos facer unha especie de acordeón que fose, digamos, presionando a primaria e secundaria. Se empurramos por abaixo e empurramos por arriba, igual conseguimos algo, pero quizáis temos que facer nos tamén, bueno, pois as persoas que estamos comprometidas coa lingua, facer valer isto, por exemplo, nunhas eleccións á reitoría e sacar este tema, alén de dereitos do profesorado, que non estamos mal, e outro tipo de necesidades, e en educación infantil, pois o mellor sí que é o momento de con profesorado, que sabemos que está moi implicado coa lingua, ir por aí. Bueno, gracias. Perdonadme un minuto, é que Jackson me está contando por WhatsApp, estaba vendo o WhatsApp con Jackson, non era, que con isto do desfase horario ten outra reunión programada en remoto, entón que vai ter que sair e abandonarnos. Agradecemosche moito que esteas aí, porque escoitarnos así por unha pantalla tantas horas, damosche unha quenda de intervención se queres, e se non, pois quedas connosco hasta que poidas. Nada, só agradecer, de verdade. Agradecer a vos por todo. Vale, Jackson, grazas. Pois ten a palabra Mariña, entón, agora. Bueno, son Mariña Lema, participei na mesa de educación con NEL. Bueno, levei a cabo un proxecto ano pasado de dinamización da lingua galega. Este ano, pois, a miña idea era continuar. Como falaba NEL das persoas que queren facer e hai que deixarlles facer, hai aí como unha traba administrativa no sentido de hai moitos centros que levan a cabo proxectos educativos moi guais para dinamizar a lingua galega e que non se coñecen. É dicir, Vitamina G, que é o proxecto que levei a cabo, de setembro a decembro só se publicou na nosa páxina web e ninguén o coñecía. Pero cando saiu o concurso de 1000 primaveras, pois como un dos requisitos que daba como máis puntuación era ter unha canle de difusión, un Instagram, e creámelo. E foi aí cando se empezou a dar un pouco boom. Entón, este ano que son a coordinadora de dinamización no meu novo cole, boto en falta como unha especie de canle de nexo de propostas para levar a cabo. É dicir, xeralmente os dinamizadores da lingua galega están vistos un pouco como as comisións de festas do cole, organizan o magosto e contratan o castañeiro, que iso non ten nada que ver con falar lingua galega, e despois aqueles pois iso, que están postos aí e que a veces son dinamizadores da lingua galega falando castelán, non saben moi ben como levar a cabo actividades para ditas conmemoracións que hai que facer. Entón, o problema que vexo é que non se fan actividades que fagan que se fale lingua galega. Si que, pois, faise un mural polo Día de Rosalía, ou faise un libriño das letras galegas, pero iso non é dinamizar a lingua galega. E moitas veces, a idea de tomar modelos xa existentes non se fai porque non se coñecen, nin hai un nexo de unión entre os diferentes equipos de dinamización, nin hai maneira de copialos, a non ser que gañen un concurso ou se fagan virais ou se den a coñecer. Entón, eu creo que ese sería unha forma de algo que se pode implementar deixando un pouco de lado esas limitacións das que fala Ana do decreto de plurilingüismo que nos ten un pouco atados e onde, falando un pouco de aventuras e desventuras, sí que che mandan a inspeccións e das matemáticas en galego. Nese sentido, tamén quería dicir que os docentes que falamos en galego a veces estamos un pouco máis fiscalizados no sentido de o proxecto lingüístico do centro di que tes que falar en castelán nestas materias. E, por exemplo, o ano pasado, nun claustro de 52 persoas, era a única galego falante, e sí que unha nai se queixou de que unha hora de matemáticas falaba en galego. Ainda que o libro estaba en castelán, a libreta estaba en castelán, os exercicios estaban en castelán, pero a veces, pois, na explicación, íbase, porque hai un artigo, tamén o artigo número 3 do decreto de plurilingüismo, di que se ten que fomentar o galego nas relacións internas, é dicir, se eu paro a clase de matemáticas para dicirlle séntate ben, estou falando en galego, pero deféndeme ese artigo.
ese artigo. Ben, pois esta nai queixouse e ameazou así un pouco con chamar a inspección, e o equipo directivo díxome: o proxecto lingüístico di que tens que falar en castelán, fala en castelán se non queres ter problemas. E eu dixelles, se a min me ides controlar eso, aos 51 restantes non ides mirar se dan naturais e sociais en galego, ou se en galego non se escapa o castelán. Entón, sí que hai certas leis e artigos que nos limitan, pero limitan aos que falamos galego, pero non aos que falan en castelán. Voulle dar a palabra a Nel, máis que nada porque como estamos en temas educativos, igual acabamos esta cuestión e logo lle paso a palabra a Yolanda, pero está moi ben esta necesidade de reciprocidade legislativa que puxetes en riba a mesa, Mariña. Creo que é un argumento que manexamos poucas veces. Grazas. Sí, ben, empezo polo final, por cuestións que comentaba Mariña, non? E que están aquí incluídas nas propostas. A realidade é que hai máis de, non sei se 12 ou 15 anos que non hai ningún tipo de formación desde o CAFI dirixida aos equipos de normalización da lingua, aos coordinadores, non? Hai varios cursos ao ano de manexo de cortadora láser, de cousas moi específicas. Non sei cantos cursos do CAFI hai ao ano, se cadra ten algo ao dato, pero máis de 500 se cadra. En 15 anos ningún só para coordinadores de dinamización da lingua, para saber que é o que teñen que facer. Non, é increíble. Volvendo ao que dicía Ana, a necesidade de cambios normativos, de cousas que se poden facer. Claro, esta é unha delas. Convocar aos coordinadores de normalización da lingua a unha formación poden facer para semanas. Non fai falta nada de nada. E así, dúcias das propostas que hai neste documento. Outras non, outras requiren cambio normativo. Non, nos... Que olvidouse dicir unha cosa que tamén me parece importante, así que se podería como non chamar a atención, pero, por exemplo, este ano traballamos coa editorial Anaya nas linguas, e, por exemplo, para a lingua castelá existe un cuadernillo que, aparte do libro de texto, pois en terceiro e cuarto de primaria, a veces en matemáticas hai un cuadernillo que é para escribir e practicar, e hai no en lingua castelá, pero en lingua galega non. Por exemplo, que se me olvidan as cousas, ti queres buscar un recurso na rede, pois estás apurada e non preparaches algo da acentuación, e buscas, e non hai un repositorio de materiais de lingua galega, é dicir, ti buscas en Pinterest e tes 50.000 cousas en castelán, pero ti buscas de lingua galega e se tes sorte das con un blog, pois o blog da mestra Cris ou a Profa, que é así para a secundaria, e igual sacas unha fichiña. E despois, se tes redes sociais e estás así en contas de materiais e así, sí, que eu mesma teño unha, compártelos de maneira altruista, pero estaría moi ben ter un banco, un repositorio de acceso a materiais, porque moitas veces a nivel docente deixas de facer actividades ou acabas facendo unha en castelán porque o material que poidaches descargar está completamente en castelán, pero non existen en galego. Sí. Pois iso son esas cousas que teñen que ver con recursos que poden ser de aplicación inmediata, non? Indo a orixe da pregunta de Loli de como comunicar isto, as propostas, enlazando co dito, quería ir a orixe do documento, non? Como naceu este foro, como naceu esta proposta. Cando o IGE publicou os últimos datos se declarou, digamos, extraoficialmente a emerxencia lingüística, desde o Consello da Cultura dixose temos a responsabilidade de facer algo, non? De propor un tratamento para este problema. E daqui naceu esta idea de como podemos facer un proceso participativo, do que nazan propostas e demais. Entón, digamos, na comunicación, creo que hai que ter en conta esta orixe. Polo medio de todo isto, apareceu a proposta do goberno de modificación do plan de normalización, de pacto pola lingua, e demais, non? Pero a orixe deste foro é anterior a iso, pero tamén se pode aproveitar como isto, non? Dese pacto que falan pola lingua, e pois aquí temos unha diagnose bastante ben feita a través dun proceso participativo, e aquí está a proposta de
tratamentos experimentais para diferentes áreas para poñerlle solución a este problema. As propostas que se pediron ou un punto de partida de todo o proceso foi que fosen de aplicación inmediata, a curto e medio prazo. Entón, aí mesturase un pouco co que comentaba Luís tamén de que é cambio legal, que é cambio normativo, etc. Sexa como sexa, todas as propostas que hai aquí, incluso as que inclúen cambios normativos, na área de educación, nas outras tamén, pero na área de educación en concreto, poderían estar vixentes para o próximo curso. Poden ser levar a cabo no prazo de 6 meses. Ningún é cambio legal, os cambios legais, podría explicar Luís, son cousa do Parlamento, isto nin siquiera é cousa do Parlamento, é cuestión da Xunta, son decretos que pode aprobar o Goberno nunha tramitación dun mes, se quere, non? Non leva máis. Pero ainda así, sin eses cambios, o 90% de propostas nin siquiera son necesarias eses cambios. Formación para os equipos de dinamización, prazo, unha semana. Recursos que en vez de ter 300 euros de orzamento teñan 2.000. Habría que agardar os próximos orzamentos, mes de decembro, xaneiro, 2 meses. Son eses os prazos. A cuestión é de vontade. Non é outra que de vontade. E creo que non me queda nada atrás. A creación dese repositorio que demandabas ti, que, por certo, creo que no informe se intentou insistir moito nisto, no necesario de repositorios audiovisuais. Eu teño fresco que na túa parte está bastante explicitado. Sí, e de contidos de cultura digital tamén en galego, no que estean incluídas desde universidades, bibliotecas, colectivos, asociacións. Tamén esta idea da memoria, de recursos digitais, porque moitas veces tendemos a dar por feito que todo o que está na rede ou é digital é para sempre e non hai nada máis falso. Moita da cibercultura que se fixo en galego desde o ano 2000, penso desde 96 que naceu Vieiros, podemos dicir, xa non existe, non temos acceso a ela, acaso que vayamos a repositorios de internet como archive.org ou similares. Disto ten moito traballo de investigación o profesor Manuel Gago, que tamén é xornalista nesta casa, a idea da memoria digital e da memoria das comunidades lingüísticas en galego, e estas comunidades lingüísticas é desde un repositorio de memes ou dos deseños de aduaneiros en fronteiras hasta o que comentaba Mariña de ter unhas fichas para facer na clase, non? Pero ese repositorio, eso encargarlle a unha empresa. Queremos un repositorio de recursos... No, claro, pero unha plataforma ben potente onde os recursos estean ben catalogados, ben indexados, con buscadores, claro. Non falamos de sumar links, non falamos de facer unha lista de links. E agora sí lle vou dar a palabra a Yolanda pedíndolle disculpas. No, para nada, eu ia meterme onde non me chaman no campo educativo e xa foron saído algunhas cousas, porque, dentro da miña ignorancia total no gremio, pois... Sí que, evidentemente, como dei Luís, fan falta cambios normativos, pero para que o teu claustro fale maioritariamente galego, ou que incluso nunha clase de galego, pois a profesora cando se dé a volta logo non estea falando en castelán, pero eso non fai falta un cambio normativo. Fai falta un cambio de conciencia e eu, pareceme estupendo a idea do documento de poñer medidas en riba da mesa, pero creo que todos somos conscientes ao final do que necesitamos é dun cambio de mentalidade e de algo que tamén de alguma maneira que nos ilusione, non? E claro, é como un pouco contradictorio, non? No tempo no que estamos, pero e dende o campo da comunicación que o meu, no que non teño respostas para nada, realmente creo que o que sería moi desexable que puidese haber unha campaña galega que apele a toda a cidadanía nos seus respectivos campos. Hai o modelo do Celta que se comentou. Eu creo que Celta está facendo máis pola lingua galega a nivel transversal que ninguna outra maneira. Claro, hai as empresas, a corresponsabilidade que ti dicías é fundamental, non? Ter deses motores que nos tiren, que nos ilusionen.
é moi importante e non vexo como se pode facer iso, a verdade. E isto enlaza tamén no campo da comunicación coas redes sociais. As redes sociais é un campo moi perdido para moitas linguas. Quer dizer, hai un monocultivo agora incluso en inglés. Linguas tan hexemónicas nos seus países como Francia teñen divulgadores que están facendo xa divulgación en inglés. Esa é unha realidade contra que é moi difícil loitar. Na comunicación científica, por exemplo, é Pero incluso nos contidos outra batalla divulgativos perdida. E máis xa non nos académicos, aí fai falta unha estrategia moi ben deseñada, diñeiro e apoiar, pois hai que financiar influencers, que se financien influencers. Se lle pode dar a Matías Prats para que anuncie, bueno, creo que Matías Prats anuncia seguros en privado, pero bueno, quero dicir, calquera famoso que anuncia algo público, pois habería que identificar influencers en galego, que hai poucos, apoialos ou crealos, que se creen. Si, está o tema tamén de dar agarimo e visibilizar o que xa hai. Xa hai espacios de socialización monolingüe, hainos. O que pasa que o mellor están fora dos circuitos de visibilización. Penso en todas as escenas da música tradicional, pero non só. O fútbol modesto na maioría dos municipios rurais son escenas completas de socialización monolingüe en galego. As bandas de música populares. Hai os rallies, por exemplo, son que o mellor non nos gustan. Claro, o tema está se nos gusta o galego ou nos gusta a xente que fala galego. E que a xente que fala galego nos gusta. Digo que eso tamén é algo que temos que ter moi en conta moitas veces. E digo que xa existen, e o mellor hai que dar un agarimo a estes medios nativos digitais que fan todo o seu contido en galego sen agardar a subvención pertinente e demais, e despois estas microaccións, non? E despois o tema que somos un país moi anárquico e non damos unificado un hashtag, non damos unificado unha acción un pouco de visibilización tamén externa en internet. Tamén hai medidas concretas sobre este aspecto. Bueno, que comentabas, sí, da interacción entre esas figuras das redes sociais, por exemplo, coa CRTVG. Quer dicir, ti tes que ter, se ti vas tirar desas figuras porque tiran da túa audiencia, e, bueno, hai como unha retroalimentación de audiencias, escolle figuras que usen, cando menos, nalgúnas ocasións o galego. Vale, podemos incluso aceptar perfis bilingües, non? Que nunha ocasión se escriban en galego, outras en castelán. Bueno, porque hai unha cuestión de audiencias que é innegable, e en inglés tamén, pero é que hai figuras na radio e na televisión que non meten un chío en galego. Nunca. E ademais tampouco está funcionando tanto estratégicamente en canto a audiencias, porque a audiencia de onte da Televisión de Galicia foi do 6,6% de cota de pantalla, que non baixaba, que de baixar do 10% de cota de pantalla é unha catástrofe, pero é que hai moitos días que está por detrás da Televisión de Aragón. Digo que tampouco estas estrategias de castelanización permanente, de facer debates nos que se fala castelán, de facer debates desde Madrid con outros influencers de medios como eldebate.es que falan en castelán, tampouco está funcionando. Tampouco é que digas que está justificado por un incremento da audiencia, porque a xente está reclamando que volva o enxogo de sempre, con Luis Timiraos e Óscar Benito. Digo que realmente estas influencers fichadas do ámbito castelán falante tampouco funcionan mellor, ao final. Hai datos. Respecto a isto, eu non podo entender que no uso corporativo do correo electrónico da CRTVG non se obligatorio.gal. Non o podo entender. Eu escríbome por razóns profesionais con varias persoas que teñen un enderezo electrónico fulanita.menganita@crtvg.es, varias, non unha. Entón, está claro que non hai unha instrucción corporativa. Non, a instrucción corporativa xa ni siquiera como na USC, que nos dan a elexir, non? A nivel corporativo hai un cambio e todo o mundo usa o dominio.gal. Entón, claro, xa, por non entrarmos na cuestión, porque é certo que aquí hai unha parte individual e de decisión e de xerar afectos e máis, pero isto é tan subxectivo e tan complicado de manexar que non podemos fialo todo a iso.
Pero sí que hai decisións estruturais, e esta é unha decisión estrutural que hai que tomar xa. Por qué? Porque teñen que ver logo con esa visibilidade, é dicir, con que a xente se fai a que vive nun sitio que é Puntogal, e que é distinto, e o paso seguinte é a fachenda que produce ser diferente. E aparte que costou 8 anos que nos concedesen o Puntogal, que en ningunha das outras linguas peninsulares houbo este proceso. Digo que non se entende que non o mimemos e que non haxa, por exemplo, unha campaña, volvendo a cousas que dicíais, de promoción disto. O sea, gasta vostede un poquinho en publicitar que existe un dominio .gal e animar a xente a que o teña e o bonito que é .gal, e non sei, resulta bastante incomprensible. Eu despois de todo isto, as redes sociais son un campo de batalla cultural moi importante, é un campo para a lingua moi complexo, pero tamén son un sitio onde temos visto moitas saídas do armario como galego falante de moitas persoas que o mellor na súa interacción diaria face to face, cara a cara non o fan. Digo, porque adoptan esa persona, non, ese alcume, ese nom de plum no que son galego parlantes ou galego escribintes, non? Entón digo que tamén se está creando outra oralidade un pouco distinta que tamén queda un pouco confundida no conxunto da internet e o mellor tamén é ese esforzo por darlle agarimo e visibilizar este tipo de propostas ou este tipo... Ben, si seguimos, vai nos sair outro informe, porque van seguir saindo novas medidas que non están neste, vamos ter que facer un bis, non? Que oxalá, como apuntaba Monse Pena, e tamén está recollido aquí, oxalá o Consello da Cultura Galega se vexa interpelado polas autoridades correspondentes a organizar un foro dentro de 3 anos para testar e avaliar o proceso que ahora se vai poñer en marcha. Eso sería o mellor que nos podía pasar, non? Como sería estupendo, alguén me pregunta, bueno, non tedes medo que todo isto do pacto pola lingua que vos copien o informe? Digo, oxalá, oxalá, donde hai que firmar? Mañán mesmo, non? Que isto é un espazo para compartir coa sociedade e que oxalá a sociedade o faga seu, non? Así que non sei se alguén quere dicir algo máis. Se non, rematamos esta derradeira sesión de traballo con un pouco de emoción, con un pouco de expectación. Eu vou empezar a dormir mal xa daqui o día 16, confeso. Remito vos o que vos dicía. Estades todos e todas convidadas a acompañarnos na presentación pública aos medios o día 16. Por suposto, convidadísimas aquelas persoas que estivestes nas mesas, nas sesións de experiencias e demais. Encantaríanos sentir, digo, encantaríanos ao Consello da Cultura Galega a masa crítica, a masa social que hai detrás. Non nos atrevemos a pedilo porque entendemos que é un sobreesforzo. Vai ser en horario de traballo, seguramente, en fin, moitas de vos non vivides en Compostela, pero realmente quedadevos coa idea de que quen poida acompañarnos ese día vai ser moi benvido, porque é un traballo colectivo. Entón, todo que axuda a visibilizar esa dimensión colectiva, pois necesitámolo, non? Así que, xa digo, non me atrevo a pedilo, pero quen poida vir, pois a nosa gratitude eterna. Así que vémonos ou aquí ou xa co informe pendurado e voando por aí o día 16. Moitas grazas.